Boas noites, benvidos e benvidas á sesión ordinaria do mes de outubro. Temos como primeiro punto do día a aprobación de actas do pleno extraordinario e urxente do 23 de febreiro e ordinario do 28 de setembro de 2017. Si algo que decir sobre o das actas? Pois, efectivamente, en moitísimos anos no Concello, pois, conseguimos. Ben, pasamos entonces ao segundo punto do día. Proposta de alcaldía de datas para a determinación das festividades locais para o ano 2018. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Boas noites a todos e a todas. Si tratase de propoñer como festas locais para o ano 2018, o día 20 de agosto, Luz do Carmen dos Pincheiros, e o día 17 de setembro, Luz do Nazareno. Alguna intervención por parte dos portavoces? Eso non? No, nos traemos, como sempre, digamos, o noso argumento repetido, cotidiano, supoño que reiterativo, que, ben, nos entendemos que habería que darlle unha pequena volta a as festividades que estamos colocando, as dous luns de Carmen dos Pincheiros e do Nazareno son as que deberán ser, e si, incluso, si as festas, tal como as determinamos aquí, as facemos aquí, son tamén como conveñen a este Concello. De todas maneiras, deixámoslo aberto unha vez máis, expresamos unha vez máis a nosa opinión, porque entendemos que é un debate que se podería facer pausadamente ao longo de todo un ano, posiblemente con xente da corporación, falando desto, ver si sería bo, beneficioso para o povo, cambiar datas, reordenar o tipo de festas e as festas que conmemoran. Moitas gracias polo Partido Popular. Nada máis. Votos a favor da proposta? Abstencións? Apróbase con tres votos a favor. Falta... O terceiro punto do día é unha proposta de alcaldía de aceptación de doazón do Cruceiro de Buin. Ten a palabra a Concello de Cultura. Boas noites. No anterior pleno, pois tratouse unha proposta, era unha moción relativa a facerse propietario o Concello do Cruceiro da Buin. Entón, esta alcaldía propón á Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. O primeiro, aceptar o ofrecemento de doazón deste monumento por parte do seu propietario, Juan Manuel Noal Labuín. Incorporar o inventario de bens de patrimonio público de titularidade do Concello da Pobra do Caramiñal o Cruceiro da Buin e incluir nos orzamentos municipais de 2018 unha partida específica correspondente á restauración profesional deste ben patrimonial conforme as prevencións que dispón a Lei do 4 de maio 5/2006 do Patrimonio Cultural de Galicia. Boas tardes a todos e todas. Vou votar favorablemente, pero decimos que no documento que pon aquí de doazón varias veces pon Santo Isidro, é Santo Isidoro. San Isidro conocémolo todos por San Isidro, pero é Santo Isidoro. Ben, polo BNG. Sí, boas noites, disculpen por non haberlo dito antes. Ben, indudablemente a incorporación dunha nova figura, dun novo elemento dentro do patrimonio cultural da Pobra para nós recuperarlo, que pasa a ser un ben público, nos parece importantísimo. Queríamos recordar que en novembro de 2015 este grupo municipal precisamente presentara unha moción ao respecto de atender, cuidar, poñer en valor, potenciar o patrimonio cultural deste Concello. Precisamente un dos puntos, se non recordo, o punto número 3 ou algo así, falaba de crear actuacións, un protocolo de actuacións e
e de recuperacións dos elementos do noso patrimonio cultural. Esa moción foi aprobada por unanimidade e, bueno, entendemos que, ainda pequeno, esta é unha das aportacións a esa moción, pero nos sorprende, de certo modo, o seguinte: na documentación que se nos fai chegar inclúese unha resolución da alcaldía que ten data do 3 de febreiro de 2016. Estamos, por tanto, falando destas cuestións ano e medio despois de esa resolución na que este Concello adoptará as iniciativas gobernativas precisas e actuará conforme coas autorizacións e permisos necesarios para acometer a restauración deste elemento incluído no catálogo de bens protegidos do Pexón, integrante do patrimonio cultural de Galicia. Queremos decir, dentro do BNG, que xa choveu neste ano e medio para que se tardara todo o que se tardou en levar a cabo o que agora se propón, porque na mesma proposta o ofrecemento de Juan Manuel no Abuín xa ven desde 2014 e foi reiterado por visto poucos días depois, tamén no mesmo mes de decembro de 2014. Por lo tanto, un pouco de agilidade viría ben a este tipo de tramitacións e a este tipo de traballos. Ben, por parte popular. Bueno, buenas noches y bueno, alegrarnos de que una obra importante de recuperación de nuestro patrimonio cultural por fin se lleve a cabo y creo que realmente encomiar al gobierno que realmente la misma diligencia que ha tenido en esta actuación después de la moción que ha presentado este grupo en el pleno del mes pasado lo tengan con el resto de las mociones que se presenten y se aprueban. ¿Algo más? Bueno, decirlle a voceira do PSOE que o nombre que figura como nombre oficial no nomenclato da Xunta de Galicia é Santo Isidro. Eu o estuve mirando fai pouco ainda e figuraba como Santo Isidro. Poncho letreirinho. Poncho Santo Isidoro. Bueno, y sobre eso, sí es cierto que fai un ano, pero tamén decir que estamos ahora en previsión de ter por fin un orzamento para facelo e cando é preciso darle dentro aos trámites, non simplemente. Ben, votos a favor da proposta e aprobase por unidade e pasamos ao punto 4 do orden do día, que é unha proposta da Consellería de Cultura de adhesión á Xunta para a devolución do Pazo de Meirás e apoio ao manifesto da Plataforma Cívica. Ten a palabra a Consellería de Cultura. Bueno, como saben, hai unha controversia con este Pazo de Meirás, non? Bueno, traemos aquí unha serie de acordos para aprobar, para unirnos a unha serie de iniciativas que hai para a xestión deste pazo. Os acordos son aprobar a incorporación do Concello da Pobra do Caramiñal á Xunta de Entidades Asociativas de Concellos e Diputación para a devolución do Pazo de Meirás. Apoiar o seguinte manifesto da Xunta de Concellos e Diputación para a devolución do Pazo de Meirás. Facemos un chamamento a institucións, asociacións, organizacións políticas, sociais, sindicais, fundacións, etc., para que aproben a súa incorporación a esta xunta para a devolución deste pazo. A Fundación Nacional Francisco Franco, a que se xestiona actualmente, condenamos as declaracións da citada fundación que son unha apoloxía do franquismo e manifestamos o apoio á memoria das vítimas do franquismo. Rexeitamos a xestión por parte desta fundación do programa de visitas ao ben de interese cultural e apoiamos a demanda do Concello de Sada de que sexa esta administración que a xestione. Instamos a Xunta de Galicia que exixa que se cumpre o réxime de visitas a este edificio BIC, segundo o disposto na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Instamos tamén ás Cortes, grupos parlamentarios e Goberno do Estado para que tomen as iniciativas legislativas conducentes á modificación da vixente lei de fundacións co obxecto de amparar a declaración como ilegais daquelas que, como a fundación, teñan por obxecto a homenaxe á vida e obra criminais do dictador.
apoiamos a realización dun estudo arredor do espolio e a apropiación do Pazo de Meirás por parte da familia Franco e sobre os pasos concretos a dar para lograr a súa devolución e incorporación ao patrimonio público. Demandamos así mesmo da Xunta de Galicia e Goberno do Estado o apoio institucional a todas as iniciativas para conseguir este objetivo. Reclamamos a aprobación dunha lei galega de memoria histórica e pedimos ás distintas institucións e concellos que presenten iniciativas ou mocións de apoio a este manifesto. Ten a palabra a Rocío Socialista. Bueno, eu decir que me sorprende que traen vostedes esta proposta, que son os que gobernan neste Concello, non somos outros grupos. Eu decir que esta moción a aprobaría ou votaría que sí e presentara que la presentara a memoria histórica, presentara ou calquera grupo da corporación. Pero me sorprende porque temos un BIC aquí no pobo que non cumple a Lei de Patrimonio de Galicia. Vostedes preocúpanse polo Pazo de Meirás e polo Concello de Sada, pero non se preocupan pola Torre de Xunqueiras. A Torre de Xunqueiras é un BIC e tiña que ter 4 días de visitas ao mes gratuitas e para a xente que quixera. É un BIC que tamén atrae turismo, con 4 días de visitas libres ao mes, que non cumple a Lei de Patrimonio de Galicia. Non cumple. De feito, aquí presentouse unha moción, o alcalde estaba presente nesa moción que había presentado o Partido Socialista, que, por certo, nese momento foi rexeitada porque había unha maioría do Partido Popular, pero sí se levou ao Parlamento de Galicia e o Partido Popular de Galicia votou a favor. E sigue sin facerse nada. E vostedes preocupanse polo Concello de Sada, pero en BIC. Non é unha moción, e vostede non sabe se estamos facendo algo non neste tema. A mí deixeme falar o cual é vostedes, sacan a palabra, porque eu estou falando dun BIC que hai neste pobo, non todo iso que hai. E que vostedes se preocupan de coherencia. Pero non é unha proposta, eu estou falando, eu estou defendendo o que eu creo. Bueno, é que teñen que centrar o Pazo de Meirás e ademais, cando vostedes falen de outra cousa, pois tamén terán que calar. Pero deixenme falar ou fala vostede. Pois se quer falar, fale vostede. Eu non podo falar porque vostede... na proposta... Pero eu falo o que eu creo. Esta é unha coisa, isto dice... Perdón, señor Cocier, ten que centrarse no punto do que diga. Pode falar no que quere, evidentemente. Estou centrándome nun BIC que non se a máis dun 100 kilómetros de distancia. Nun BIC deste pobo, que vostedes teñen unha preocupación por un BIC de outro pobo, que sí, que eu vou a votar a favor. Pero coherencia. Coherencia que vostedes representan o goberno local deste pobo, que vostedes teñen que gestionar inmediato, despois ocuparse do nacional, do autonómico ou do mundo, do universo. Pero en primeiro local que somos a administración que máis próxima está aos veciños. E vostedes teñen abandonado un BIC deste Concello sin cumprir a legislación e preocúpense do Pazo de Meirás. Pareceme moi ben que se preocupen, pero primeiro preocúpense por o que temos aquí. É por promocionalo. É porque se cumpla a lei. Ten a palabra o Partido Negado, señor Casado. Ben, evidentemente o Bloque Nacionalista Galego vai votar favorablemente a esta moción que solicita a adhesión á Xunta de Produción do Pazo de Meirás, da que forma parte o Bloque Nacionalista Galego. Destacar aquí que moita da iniciativa para construir esta Xunta de Produción do Pazo de Meirás nacer de compañeros e compañeras do BNG que teñen responsabilidades institucionais no Concello de Sada, con a Diputación Provincial da Coruña, neste caso a propia vicepresidenta da Diputación da Coruña, Goretti San Martín. Por lo tanto, estamos 100% de acordo coas propostas que aquí se plantexan, porque, insisto, formamos parte desta Xunta para a evolución do Pazo de Meirás e a redacción destes tamén acordos teñen moito a ver a man de compañeros e compañeras do BNG. Ora ben, non nos resistimos a oportunidade de que se traia, de unha vez que está posto ao debate esta iniciativa, de destacar que para nós o que a día de hoxe o Pazo de Meirás siga sendo formando parte do patrimonio da familia Franco é un insulto, é vergonzoso que este espacio que é produto dun espolio sexa ainda patrimonio desta familia. Resulta ainda máis indignante que a fundación que leva o seu nome
utilice para contar unha versión absolutamente manipulada da historia para facer apoloxía da ditadura e do dictador. Curiosamente, hoxe que estes días que se fala moito de manipulacións da historia, etc., resulta cando menos curiosa que quen fan esas acusacións de manipulación da historia son os primeiros que defenden esta tamén manipulación da historia. Por outro lado, a nós, ao Bloque Nacionalista Galego, nos parecen que estes feitos suponen a constatación, pois ainda non estaba suficientemente claro, da permanencia do franquismo neste réximen que se di democrático. Estes días tamén estamos vendo exemplos paradigmáticos e palmarios desto que estamos dicindo. E non son posibles, son posibles estes feitos por a incapacidade do propio sistema político español para acabar coa vergonza que supón que a familia Franco sexa ainda dona dunha propiedade que é produto dun roubo e que fagan negocio con ela e que a convirten nun parque temático de exaltación dun réximen totalitario que exterminou a miles de homens e mulleres por motivos políticos. Sería admisible, pensamos nós, e nos facemos esta pregunta aquí, sería admisible que en Alemania ou en Italia existisen palacios e fundacións dedicadas a exaltar a memoria de Hitler ou Mussolini? Eso sería absolutamente impensable. Pois aquí na Galiza temos eso. Esta situación escandalosa e impugnante é posible pola complicidade e a permisividade tanto das institucións do Estado como da Xunta de Galicia, que consinten, amparan e protexen esa illa de impunidade e o parque temático franquista en que se convirteu o Pazo de Meirás. Por lo tanto, nos parece superoportuno. E tamén queremos decir outra cousa. Isto ten que ver moito cos concellos, porque o Pazo de Meirás, o espolio do Pazo de Meirás, tuvo moito a participación activa, presionados, eso sí, dos concellos galegos. Por lo tanto, son estas administracións tamén as que teñen a responsabilidade e o deber de sumarse a estas iniciativas que procuran poñer fin a esta situación, insistimos, vergoñenta e, dende logo, insultante. Por el Partido Popular. Bien, estando de acuerdo en que probablemente las circunstancias históricas han ocasionado que realmente la propiedad del Pazo no sea la adecuada, creemos que lo que hay que respetar es la legalidad. Y no estamos de acuerdo en todos los puntos de la moción, por eso nos vamos a abstener en ella, pero sí que queremos dejar constancia de que no estamos de acuerdo en la gestión que está haciendo la Fundación, las manifestaciones que hace ante lo de declarar la apología, realmente habría que demostrarlo, y que sí que la Xunta de Galicia, y creo que el Partido Popular, como un partido totalmente democrático y contrario a todo este tipo de dictaduras, lo que quiere dejar claro es que hay que recuperar el bien, pero buscar, como se está buscando, una alternativa legal para hacerlo, con incluso informes a distintos organismos y universidades donde se pueda recuperar la titularidad del mismo, pero dentro de la legalidad y la seguridad jurídica vigente. Entiendo que a todos nos gustaría que las cosas fueran... Aunque esas cosas no hubieran ocurrido, eso no hubiera ocurrido, pero la realidad está ahí y no por ello tenemos que dejar de condenarla, pero sí que tenemos que garantizar que la recuperación no vuelva a costar dinero a todos los gallegos y gallegas. Por eso tenemos que buscar una solución de algo que realmente no tiene, hoy en día no debe existir y que realmente tenemos que tratar de evitar y corregirlo. Señor Concelleiro. A recuperación do Pazo de Meirás trascende o que é meramente unha xestión de días de visita como símbolo de un período histórico vergoñento e de unha forma de facerse con bens públicos para familias e bueno, beneficiándose de duns feitos execrables. Pensamos que é moi oportuno unirnos a estas iniciativas para que un patrimonio cultural monumento BIC sea devolto ás administracións públicas que o xestionen adecuadamente e que unha familia que se fixo coa propiedade deste pazo pois a devolva como sería o lóxico, que xa pasaron moitos anos e isto pois produce certo estupor. Vai en contra do que é a memoria histórica e vai en contra do que é pois anular os efectos de un período da historia que deberíamos ter xa perfectamente postos no seu sitio cada cousa, non? Entón, trascende meramente o que é unha xestión de visitas, senón que é un símbolo e, sobre todo, para nós, para os galegos. Partido Socialista. Non vou dicir nada máis, simplemente que xa dixe que iba a votar a favor desta moción, independentemente de quen a presentara,
pero, bueno, remarcar que no mismo que o goberno local é o máis próximo aos ciudadanos e que se respeten as leis tanto para o Pazo de Meirás como para o resto de Vic de Galicia. Algo por agregar, non? Sí, simplemente que non me resisto a tentación de entrar ao debate que acaba de abrir o voceiro do Partido Popular a respecto, do respecto á lei e á legalidade. Eu non sei se aquí a xente consciente de que o Pazo de Meirás comprouse con cartos que lle roubaron á xente e aos concellos, porque había. E aparte isto é público, notorio, isto é en contes de prensa, porque incluso tuveron a desfachatez de poñelo en a prensa da época, avisos onde decía se vai pasar polas casas da xente a facer unha colecta e quen non participe nesta colecta tomarémolo en conta e serán responsables das consecuencias da súa non colaboración. Isto no ano, creo recordar, 40 e pouco, recén saídos da Guerra Civil. Vamos, unha amenaza clara. O sea, que aquí estamos dicindo que hai que respetar o roubo e que iso é a lei. Porque é o que están dicindo. Porque se iso se roubou, que respeto hai que ter a un roubo? E por outro lado, tamén ven a coalición, bueno, ven moi a actualidade, esta cantinera do Partido Popular de respecto á legalidade, de respecto á lei, a respecto tamén de moitas outras cousas, cando se mantiveramos sempre o respecto ás leis que están vixentes, os negros non terían dereito a voto, as mulleres non terían dereito a voto, non existiría o divorcio, etc. Foi o movimento popular e o movimento dos povos o que fan cambiar as leis e que, evidentemente, as sociedades progresen e saíamos da Edade de Pedra. Por lo tanto, eu só quero rematar esta intervención traendo a memoria de los aquí presentes, imagino que todos o coñeceremos, unha imaxe, unha estampa moi famosa de Castelao, onde vai unha muller con un cadaleito que pon lex, a lei, non? E que di ela, canto pesa e canto fere. Partido Popular. Bueno, yo creo que no pone usted en mi boca palabras que yo no he dicho. Yo le he dicho que realmente creo que hay que recuperar el Pazo, pero creo que hay que estar vigentes con la legalidad vigente, la legalidad existente. Si realmente fue un robo, un atropello o tal, habrá que probarlo, demostrarlo y la judicatura está ahí para revertir lo que sea necesario. Pero creo que lo que hay que respetar son las normas. Ustedes son muy... Siempre hablan, siempre se ponen las etiquetas, siempre son los democráticos y siempre ahora mismo ustedes nos dicen en la intervención donde si tenemos en nuestra democracia sigue habiendo símbolos franquistas, bueno, no símbolos, sino reminiscencias franquistas y yo creo que, oye, después de 40 años lo que sí gozamos de un sistema democrático como garante que cumple la legalidad y que hace cumplir las leyes. Leyes que a veces a algunos no les gustan, pero realmente es lo que garantiza la seguridad y el futuro y la convivencia pacífica de nuestra sociedad. Por eso lo agradecería que no ponga en mi boca nunca lo que yo no he dicho y que puede, gracias a esta democracia que a usted parece que no le gusta demasiado, puede expresar y decir lo que quiera. Pero también permítanos que los demás hagamos lo mismo. Señor Concello de Cultura. Bueno, simplemente informar que o 14 de novembro pois, habrá un plenario de Constitución da Xunta que será pois, na sala Juanjo Gallo da Diputación Provincial da Coruña e que esperemos que vamos mandar a representación do Concello tamén. Unha vez que se aprobe esta proposta, por suposto, e podamos adherirnos ao manifesto. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Por eso, con 5 abstencións. Pasamos ao punto número 5, que é a aprobación provisional do decreto extraordinario número 7/17 para a orientación de estradas municipais, urbanas e rurais. Ten a palabra a Concelleira de Facenda, señor Moreno. Bueno, trátase de aprobar provisionalmente o crédito extraordinario número 7/17 por un total de 120.000 euros, coa finalidade de levar a cabo a pavimentación de estradas municipais tanto urbanas como rurales. Esta actuación se financiaría con cargo a unha operación de endeudamento a longo plazo por un importe exacto de 120.000 euros.
A intención deste equipo de goberno é precisamente levar a cabo actuacións de pavimentación en estradas que están en mal estado. Para iso, incluso, intentar dotalas dentro do presuposto, claro, das cunetas e os muros que sexan, cando sexa necesario. Actualmente, no orzamento que está prorrogado, non existe crédito orzamentario e polo que é preciso para poder levar a cabo estas obras a aprobación dun crédito extraordinario. Decidimos financialo con cargo a endeudamento porque consideramos que é realmente moi importante e, ademais, moi necesario levar a cabo estas obras coa menor demora posible, porque esperar incluso o orzamento de 2018 nos pode poñer xa avanzado os meses de 2018. Agora mesmo as rúas, as estradas que aquí plantexamos teñen unha problemática importante. Son estradas do entorno da Praia da Ribeiriña, na zona de Oixo, no lugar da Ponte de Xobre, no entorno da Praia da Illas, que están en peor estado, na zona de Xobre, no Camiño da Costa, lugar Pedreira, na zona de Carruchas, camiños en torno tamén ao acceso á Praia da Corna, na zona do Colo de Arca, de Rego, tamén na zona entre Gándara e Pedriñas, por poñer un exemplo das obras que en principio levaríamos a cabo si este orzamento, hai unha proposta de orzamento, logo xa sabemos que pode haber, sempre pode ser que haxa algunha baixa, polo tanto pode ser que os cartos dean para máis ou incluso queden un pouco escasos, non? Esta é a proposta das obras que faríamos na zona rural, na zona urbana, en concreto, trataríase da Rúa do Lapido, que sería no tramo final, e na Rúa Castelao, no seu tramo final cara ao Paso da Real, na parte asfaltada. O Grupo Socialista. Ben, é certo que os investimentos, neste caso, casi son de mantemento por asfaltados de diversos lugares, son necesarios, é un deber de quen goberne nese intre, non? Nós estivemos nunha comisión o lunes pasado, hai uns 10 días, estivemos nunha comisión de seguimento na que non se nos informou para nada de que se iba a traer isto a pleno. Conocemos as estradas de que se trataba o martes pola noite, o sea, salimos de aquí pasadas as 9 da noite, eu non tuve tempo, particularmente, non tuve tempo material para comprobar se estas son as máis necesarias ou hai outras máis necesarias. Imagino que vostedes facerían esta relación en base a xente que o ven solicitar. Eu considero que é importante para as persoas que viven nos lugares ter todo debidamente cuidado e aceitado. Pero sigo dicindo o mismo que dixen no pleno anterior e nos plenos moitos anteriores en 2 anos dicindo. Este goberno ten 4 concelleiros de 7 que fan falta para unha maioría absoluta. E nunca, aquí non se trata de traer, trátase do mellor comentalo en algunha comisión e que vamos a facer isto, tendes algún camiño ou ocurresemos, ou sabedes de algún veciño de algunha necesidade ou algo. Nos, o martes pola noite, dannos esta memoria estes camiños como las lentejas, ou las tomas ou las dejas. Eu entendo que é prioritario, eu entendo que hai que facerlle un mantemento, pero non comparto as formas, non comparto as formas de facelo. E levo dicindo un pleno tras outro pleno. As formas non son as adecuadas porque é un goberno que non ten maioría absoluta. Se tuvera maioría absoluta, evidentemente, que o podía facer porque chegaba aquí e só tiña acordado desde o goberno e con os seus votos tiña o problema resolto. Sigo dicindo que non son as formas. Eu vou máis ter neste punto
porque un pleno tras outro vense nos traendo nas mesmas condicións as obras que considera este goberno que hai que facer. Non vou perjudicar a miña abstención a ningún veciño, que entendo que seguramente que eu descoñezo, porque non tuve tempo para ver como están todas estas rúas, non vou poñer así a ningún veciño pois crearlle un problema ou que non se arranxe pola culpa do Partido Socialista, pero sí me vou abster. Me vou abster porque unha vez tras outra as formas non son as adecuadas, porque vostedes, ainda que pense que teñen maioría absoluta, non a teñen. E hai uns días, nin siquiera se nos dixo que se iba a traer absolutamente nada. Non supemos hasta o martes ás 9 da noite o que se tiña pensado facer. Por lo tanto, eu vou máster, sintindo moito, porque estas obras son obras necesarias de mantemento, que a cada un que lle afecta, desde logo, son as máis importantes do mundo. Tamén en algunha estrada que pretenden arranxar, teño dudas do que queren facer, ou siquiera se queren facer neste concello. Por lo tanto, o meu voto vai ser a abstención. Si podemos facer este convenio. Sí, digo pola carreira de Palmeira. Non sei se saben os límites. Sabes vostede moito mellor que nós, seguramente. Ten a palabra a portavoz do BNG. Kiko da Cousa, que increíble neste momento. Boa noite a todos e todas, espero disfruten esta afonía. A ver, algunhas das cousas que eu tiña pensado dicir en nome do BNG na miña intervención xa comentou a portavoz do Partido Socialista. Desde logo, o que quixera salientar aquí é que o BNG comunicou hai algún tempo a súa intención de non volver a asistir ás comisións de seguimento, porque consideramos que non teñe ningún sentido, porque ali as ordes dos días a maior parte das veces non se respetan, ás veces incluen cousas na orde do día que logo non se tratan, outras veces tratanse cousas que non venen na orde do día, e ás veces sucede como sucedeu esta vez, que non é a primeira, sino que sucedeu en outras ocasións, que uns días despois de celebrar unha comisión de seguimento na que non se trata un tema, despois resulta que se ven a pleno. Entón, nos parece que a comisión de seguimento é un órgano que non ten ninguna funcionalidade e ningún sentido, por iso decidimos deixar de asistir, porque nos parece un paripé. Desde logo que o investimento en melloras e reparacións das vías públicas é absolutamente necesario, desde logo que sí, pero descoñecemos cales foron os motivos que inspiraron a este goberno a elixir esas e non outras obras, porque hai moitos tramos de vías do concello que necesitan melloras, non sabemos que foi o que motivou que se escolleran estas. Votamos en falta, como votamos en outras moitas ocasións, que exista unha planificación, que se paga unha planificación a longo prazo, non solamente con isto, sino tamén con a limpeza de vilas, etcétera, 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 para non vivir sempre así a salto de mata e encontrarnos con estas sorpresas. Por outra parte, sabemos que a elección, temos constancia de que a elección foi un pouco aleatoria, feita a última hora, porque nas comisións do outro día se recoñeceu que unha das obras que se incluen aquí, que é o asfaltado, bueno, a mellora, non sei se o asfaltado, da rúa Rexedor Xoán Liñares, se incluirá aí precisamente porque o Partido Popular presentaba unha moción sobre un arranxo en Liñares, non? Que ao final resultou que non era o mesmo Liñares que incluía o goberno neste listado de cousas como xa te pasado noutras ocasións que se propoñen unhas vías e ao final acabanse arranxando outras por erro. Por lo tanto, non hai unha planificación, parece que vai todo, que se intenta contentar ou dar un caramelo a uns e a outros, pero sin ningún sentido. Logo, por unha parte, se inclui unha obra que se pensa que vai contentar ao PP, pero non se pide opinión a ningún grupo da oposición. Por outra parte, algunhas das obras que se proponen aquí realmente afectan a unha única vivenda ou a dúas. Sabemos que hai tramos no concello que poden estar en mal estado tamén e que afectarían a máis vivendas das que afectan algunha destas de aquí. E por último,
a verdade é que eses 120.000 euros, os 100.000 euros que hai para as estradas rurais repartidos entre as 12 propostas que aparecen no SAE a unha media de 8.333,33 euros por obra. Supoñemos que en algún caso será un simple bacheado, pero desde logo, se o que pretenden é arranxar estradas, poñer cunetas e muros de contención, temos a sensación, non sei se teñen algún proxecto, temos a sensación de que non hai ningún proxecto a respecto de ninguna destas obras, de que ese orzamento non chega nin para a metade. No que respecta ás obras que se propoñen no casco urbano, o orzamento sairía unha media de 6.600 euros e tamén entendemos que como non se xa o simple bacheado, para pouco máis pode dar. E por último, a xustificación, non? Sabemos que isto realmente é un mero trámite, esa xustificación para poder solicitar o crédito extraordinario que a necesidade de executar neste exercicio do 2017 todas estas obras. Tendo en conta a cantidade de obras que quedan pendientes do 2015 e do 2016, nos parece prácticamente imposible que se vaya a executar ninguna outra obra das que levamos aprobando un pleno tras outro desde hai uns meses aquí neste pleno da corporación. ¿Por Partido Popular? Bien, creo que coincidimos en varias de las apreciaciones de las distintas formaciones políticas. Creo que lo que se demuestra aquí es una falta de gestión, ineficiencia e ineficacia por parte del gobierno. No se puede traer una relación de obras sin tener un proyecto. No se pueden traer obras donde estamos pendientes de si consigue la cesión o no del terreno, porque hacer un muro de contención, el coste es muy distinto de hacerlo o no hacerlo. No se pueden traer, entendemos que no se deben traer obras donde las que están, se todas las zonas que están en peor estado. Yo creo que todas esas cosas ustedes tienen que tenerlas definidas. Creo que cada una de estas actuaciones tiene que tener un presupuesto determinado. No sé si lo tiene o no. A nosotros no nos lo han facilitado. Me supongo que a nuestras formaciones políticas tampoco. Y creo que lo que pone en evidencia es que hacen una estimación, no sé con qué criterios, ni con qué modalidad. Ahora, está claro que todos estamos, creo que, convencidos que hay que hacer cosas para beneficiar y mejorar el bienestar de cada uno de nuestros vecinos. Y realmente a nosotros lo que nos duele es esta forma de hacer las cosas donde casi te someten al chantaje de aprobar las cosas porque si no los vecinos se van a enfadar. Es lógico que se enfaden, pero con quien tienen que enfadarse es con ustedes por la falta de previsión y falta de hacer las cosas. Si esto es tan urgente como usted nos dice, pues tenían que haber gestionado su presupuesto en plazo correcto para tenerlo funcionando y que hoy estas obras estuvieran ejecutándose. Volvemos a decir que creo que las obras tienen que tener una memoria, tienen que tener un proyecto, no tampoco específico, porque entendemos que no vamos a meternos esto es, pero sino en la indefinición que ustedes nos presentan aquí. Y si a esto le añadimos que últimamente lo que están ustedes en la dinámica de pedir préstamos y presupuestos, yo creo que esta dinámica de tratar de encubrir la falta de presupuesto, la falta de eficacia y gestión en el equipo de gobierno y ahora suplirlo, presumir por un lado de superávit y ahora como gracias a ese superávit y por normativa legal hay que bajar los endeudamientos, como tenemos crédito posible, pues nos endeudamos para hacer cosas. Y parece que es hacerlo sin un criterio claro. Yo creo que hay que marcar prioridades, estudiarlo con calma. La urgencia, pues supongo que el vecino que quiere que la arreglen su camino para él será urgente, pero nuestra responsabilidad es velar por el interés común de todos los vecinos. Y creo que las cosas como ustedes las hacen y como viene ocurriendo desde hace mucho tiempo, no son las adecuadas para esto. Nosotros, es más, ya hemos propuesto, bueno, ya hemos manifestado en alguna otra ocasión que realmente, es decir, ir a operaciones de préstamo bancario donde tiene que endeudarse de nuevo el Concello, creo que lo primero que habría que hacer es plantear aquellas mociones que por unanimidad se han aprobado en el Concello y no las ocurrencias, entre comillas, ocurrencias, porque lo volvemos a reiterar que realmente todas las actuaciones que son necesarias para los vecinos son importantes. Y es donde deberíamos consensuar, al menos ustedes que siempre hablan de talante, de la democracia, y teniendo en cuenta que son 4 contra 13, no contra 13, sino un gobierno de 13 debían tener las cosas hechas de otra manera. Pero bueno, esto es un ejemplo más, creo, de forma de actuar, tener las cosas sin acabar, sin rematar, sin proyectos, sin cuantificar, y casi es un tema de condicionar al resto de las formaciones políticas, porque realmente es lo que se trata. A palabra, por favor. É difícil entender que intentar invertir 120.000 euros en mellorar as estradas rurais, que hai moitas en moi mal estado, e algunha urbana deste Concello, sexa intentar coaccionar aos concelleiros e concelleiras
desta corporación. A mí, a verdade, costame moitísimo entender os seus argumentos. Nos baseamos, decía a concelleira do PSOE, decían que nos baseamos para elegir unhas pistas, unhas estradas ou outras, pois nos baseamos sobre todo nas reclamacións dos veciños, porque o normal é que os veciños veñan ao Concello da Pobra a facer as súas reclamacións. Entón, unha vez vistas as reclamacións, é o técnico municipal ir ás estradas, incluso co mesmo alcalde, concelleiro de obras tamén, e ver como están esas estradas, se toman decisións. Son algunhas desas levan anos solicitando un arranxo. Xa o solicitaban ao Concello do Partido Popular. Entón, en que nos baseamos? Pois nos baseamos nas necesidades que teñen os veciños e na profesionalidade que ten o técnico de urbanismo. Evidentemente que é o básico. Resulta que temos que ir preguntándolle aos partidos de oposición cales lle parecen a eles, non sei con que criterio, as máis aceitadas. Desde logo, nós, señora voceira do BNG, non nos inspiramos para tomar estas decisións. Non sei se o BNG se inspira para atender a algún veciño concreto e, entonces, facer algunha proposta a este pleno. Nós non nos inspiramos en nada deso. Nós simplemente atendemos as reclamacións, as estudiamos. Estamos falando de obras de mantemento de rúas, de estradas. Non estamos falando de creación dunha nova estrada, sino de mantementos, de asfaltados que son de verdadeira necesidade. Non o estamos facendo como Partido Popular a correr uns meses antes das eleccións municipais. Non, o estamos facendo bastante antes, ou pretendíamoslo facer bastante antes das eleccións municipais. Estas e outras que veñan ao callar, porque fan moita falta en momentos diferentes desta legislatura. Pois parece ser que aos concelleiros do Concello da Pobra pois lle parece que como o Concello o Goberno se inspira non sei en que en tomar unha decisión sobre arreglar o pavimento dunhas estradas que o necesitan, pois é mellor non aprobalo. É mellor non aprobalo e deixar eses veciños sin solucións. Bueno, e logo din que isto é coacción, pois non sei. Eso ten que quedar na conciencia de cada un, se realmente lle parecen uns argumentos sólidos. A mí non me parece, personalmente. Nós, é certo que fomos a comisión de informativa e levamos, incluso, fotografías que as presentamos ali de todas as zonas. Non foi aí, non? Miren ustedes, señores, estas son as fotografías que lle presentamos aos concelleiros. Incluso non había moito interés, hai que decirlo. Por todas as persoas que estaban ali, non había moito interés en que lle explicáramos moito. Dixeron, xa miraremos nós, nalgún caso. Ou insinuouse polo menos. Que, por favor, estamos aquí todos e sabemos o que aconteceu nesa reunión. Ademais, cando falamos de Xoán Liñares, non é que vostedes, que nós nos demos conta, claro que sí, foi un erro porque o Partido Popular equivocouse no nome cando planteou no... Sí, explico a ti mellor, porque tampouco... Pero bueno, logo o alcalde explica ese tema en concreto, pero se o retiramos inmediatamente, porque fomos nós conscientes de erro. Non veo ninguén da oposición a decirnos non, pois eu fui que retiramos e o explicamos, vale? Entón, é moi importante que queden todas as cousas moi claras. Ocurrencias, chamarlle ocurrencias a querer arreglar estradas que van a quedar sin arreglar. Señores e señoras, deste Concello que estea vendo pois a través dos medios de comunicación que van quedar sin arreglar porque pois esta corporación o mellor considera que é mellor que queden sin arreglar que gastar nelas. Gastamos 120.000 euros ou se gastarían en base a un creto, é certo,
pero é que o informe de intervención di que non temos problema no Concello da Pobra para poder invertir afortunadamente. Son moitos cartos en necesidades urxentes dos veciños, urxentes. O primeiro que hai que atender é as necesidades urxentes dos veciños. Vale? E temos a posibilidade de enderedarnos hasta pois, un 75%, que decir, se cumplimos, hasta un 75% dos ingresos correntes liquidados. Estamos nun 36, e se non me equivoco, pode corrixir mi intervención, se ainda non pagamos, non devolvimos o crédito, bueno, o que vamos a pagar, xa está, pois o 36%, creo que dá un marxen enorme para poder enderedarse. O Concello da Pobra non ten ahora mismo, despois incluso do remanente de superávit que tuvemos o ano pasado, non ten ningún problema para levar a cabo este orzamento e para dar resposta ás necesidades dos veciños. Pois supoño que a ocurrencia que teñen os grupos de oposición é que é mellor non facelo porque eles non teñen moi claro que sexan os máis necesarios. Por certo, eu solamente comentar a orden do día da Comisión de Seguimento, que é certo que non se levou este tema, pero levouse o proxecto de muro de contención do Campo da Alta, as obras do Plan Complementario do POS, adaptación á Lei de Estradas 2013, situación de ampliación do polígono industrial, proposta de central de biomasa para o polígono industrial, información da reunión coa Directora Xeral de Patrimonio Natural, aprobación das bases reguladoras do PAS 2018, Plan Único de Concellos, e orzamentos e modificacións de credo de competencia plenaria. Estas son os temas sin importancia que se tratan na Comisión de Seguimento, que, por certo, non sei se teño tempo para continuar, non existía hasta que chegou Nos Pobra e gobernou neste Concello. Antes, a Comisión de Seguimento estaba constituída polos concelleiros do Partido Popular. Non existía unha comisión onde houbera representantes de outros partidos. E, ademais, tiña abonada ou cobraba unha cuantía pois bastante importante. Non sei se era cada un 200 euros e o coordinador pois 400 ou algo así. Non é o caso, non existe ahora mismo esa comisión con esas características neste Concello. Pero claro, é máis fácil non participar e decir que os que gobernamos en minoría pois facemos fatal as cousas e non levamos temas de interese a tratar en ningún sitio. Se me permite, antes de continuar co turno, e rematando con isto, a orden do día sempre se cumpre e sempre se tratan os temas que van a orden do día. O que sí é habitual que moitas veces algo que xurdiu desde a convocatoria hasta a celebración, pois que se inclúa maiores. En calquer caso, os grupos poden decir ali que non queren falar dese tema, poden marcharse, poden fazer o que queiran. Pero, por un lado, que non levamos puntos, e se os levamos tamén parece mal. É unha situación bastante difícil de comprender. En todo caso, gustaría fazer un pequeno repaso e explicar de onde sale a decisión de traer isto aquí, porque, evidentemente, como explicou a concelleira, non son nin ocurrencias nin inspiracións divinas. A Praia da Ribeirinha, ese arranxo, non solamente o solicitaron os veciños nas asambleas veciñais da Ribeirinha, sino que incluso na visita que fixo este alcalde xunto coas persoas que estaban, os traballadores que están facendo obra de saneamento ali, pois se xuntou un grupo de veciños solicitamos que, por favor, arranxarmos ese camiño. Ata agora non foi posible, temos que negociar efectivamente a cesión dos terreos, pero isto é un crédito que non remata o 31 de decembro. O crédito podemos executalo desde que se aprobe hasta que rematemos as obras. Por eso necesitamos un certo tempo. O de Ouso é unha moción do Partido Popular, quero recordar. O número do artigo 103, lugar da Ponte Sobre, é unha reclamación efectivamente de moi poucos veciños. Que sexa un veciño, eso non quer dicir que non teña dereito a ter un acceso digno á súa vivenda, porque se non podemos estar así, sempre vai haber pistas estropeadas onde haya máis dun veciño e esas persoas nunca van a ter o arranxo. Saída da Praia da Illa, reclamación na Asamblea veciñal que hicimos no Maño. Camiño da Costa na Asamblea e tamén en visita persoal da persoa que estaría afectada, que como probablemente unha neste caso. Pero é un camiño que está a 2 en día de terra, ni siquiera está asfaltado. Hai varios así. Lugar da Pedreira, reclamación na Asamblea veciñal. Número de activo 221, as Carrouchas, reclamación na Asamblea Veciñal e, bueno, evidencia total no mal estado no que se atopa por lo menos unha parte desa estrada. Acceso a Praia Corra, reclamación na Asamblea Veciñal do Campiño.
Lugar do Castro a Banda Seca, reclamación na Asamblea Veciñal do Campiño e reclamación de veciños na alcaldía. Entre a Gándara e as Pedriñas, reclamación de fai moitos anos, ainda non estamos no goberno, na Asamblea que fixemos xa incluso nas Pedriñas e despois se repitiu na de Santa Cruz. A de Rego Cor de Arca, petición dunha veciña, pero, bueno, evidente a súa necesidade porque o último tramo tamén está de terra. E en Cortizo, non quero estenderme neste caso, pero incluso resolución dun conflito veciñal que se está dando hoxe por derribo da propia carretera e do muro de contención. Por lo tanto, son todas obras moi necesarias, moi estudiadas, non é para nada improvisado. Este alcalde as visitou innumerables veces, algunhas delas, moitísimas veces, algunhas delas, e, por lo tanto, non é ninguna improvisación, sino que non está ben estudiado. Temos orzamentos de casi todas elas, pero son orzamentos variables. Por exemplo, a Barria Viriña temos con muro de contención, sin muro de contención. Outra temos con cunetas, sin cunetas. Hai distintas posibilidades que iremos ajustando a medida que vayamos facendo obras e o que vaya sobrando. Intentar, por lo menos, chegar a arranxar o mínimo e que estén transitables. E a partir de aí, a donde cheguemos. Isto tampouco tínhamos necesidade de facelo, de citar aquí todos. Podíamos traer un acordo de crédito extraordinario e simplemente poñer unha partida de 100.000 euros para arranxo de pistas rurales e unha de 20.000 euros para arranxo, pero quisemos ser claros, transparentes e decidir, por lo menos, indicar onde están as nosas intencións e onde levamos traballado xa desde fai moito tempo para intentar arranxar estas pistas. Por lo tanto, de improvisación ninguna. Esta é a tarefa do goberno de traer esta proposta aquí. Ora, a responsabilidade súa é votar a favor ou non, e non hai máis. O acordo previo, podíamos ter levado a comisión de seguimento, pero se traballou a semana do pleno, non tiñamos todo listo na comisión de seguimento. E para o pleno, pois sí, o vendres foi cando tiñamos todo listo e se inclui na orden do día. E nada máis. Simplemente, bueno, lembrar eso, de que non remata o 31 de decembro, sino que unha vez que entre en vigor, teremos meses para ir executando todo isto e poder ponendo ao día estas estradas. Tenga a palabra o Cine Socialista. A ver, eu me imaginei que serían, o sea, que atenderían a reclamacións veciñais. Me imagino que eso, creo que quedou claro que non sería un capricho. Eu me imagino que atenderían a esas reclamacións veciñais. Pero, si o mellor se hubiera elevado á comisión de seguimento, que o Partido Socialista si participou, ao mellor, tanto o Partido Popular, que tamén estaba, e ao mellor, pois, decíase de algún outra, que ao mellor outros veciños, por motivos de traballo ou por outros motivos, ni siquiera se acercaron a este concello nin ás súas asambleas. Pero, bueno, eu entendo que estas son unhas das que se poden arreglar, das tantas que hai que arreglar. Dices a Boteira que é mentira que non se tuvera interés, que é mentira que non se tuvera interés en que se explicara todas estas zonas, porque desde o martes ás 9:00 da noite, hombre, non, que era mentira que non tuveramos interese en ver cales, que non tuveramos interese en ver os camiños. Eso é mentira. A ver, o Partido Socialista mostroulle desinterese. Bueno, digo, para mí é mentira o que está dicindo, porque eu non lle dixen en ningún momento non siga, voume, ou, a ver, tiña presa, que tiña que ir ao tanatorio, pero estuve ali, estuve todo o tempo que me fixo falta, escoitei as explicacións porque me interesaba, que quería saber a que se refería. Por lo tanto, non generalice, a cando fale, bueno, a cando fale, desa persona, ou concrete o que seja, pero non diga que a oposición, os que estábamos ali, somos que pasamos de todo, que somos uns pasotas, non? Tamén, o sea, comentarle que as formas tamén importan. Eu veño dicindo, as formas importan a hora de facer política, e as formas importan máxime nun goberno de 4 concelleiros. Si, digo eu, que non lle caería na semana do pleno de poñer a orden do día, non lle caerían de repente as peticións veciñais destes camiños, na comisión de seguimento, home, puderon incluílo e dicir, si nos dá tempo para o próximo pleno do día 26, temos pensado, si nos dá tempo, faltanos os proxectos ou faltanos o que sea, pero temos pensado isto. Falar, o sea, porque vostedes están en minoría, o goberno moi minoritario, e eu creo que teñen que falar cos demais.
E non o falan. É certo, lee un orden do día, eu estou ali e falouse deses temas. Pero destes que veñen ao pleno non se falou de ningún. María. En primeiro lugar, imagínese se nós considerábamos importante a comisión de seguimento que foi unha proposta do BNG, que se crea esa comisión de seguimento. Evidentemente que foi a vontade do actual goberno municipal de creala, pero a proposta foi do BNG. Que sucede? Eu non dixen que se tratasen temas sin importancia, nin temas ni sin interese. Non poña vostede na miña boca cousas que non digo. Eu o que dixen é que non lle demos sentido a esa comisión precisamente porque vostede acaba de ler agora unha orde do día moi longa e como acaba de decir a voceira do PSOE, logo resulta que o pleno veñen outras cousas. Por lo tanto, en segundo lugar, a mí gustaríame saber cando chego, porque eu non sei con quen vou debatir cando chego aquí, porque polo goberno municipal sempre interveñen dúas persoas, polos grupos da oposición intervimos unha, pero polo goberno sempre interveñen dúas persoas que cada unha dá a súa argumentación. Eu non sei se teño que debater coa portavoz municipal ou se teño que debater co alcalde. Pero bueno, en segundo lugar, din que non é improvisación e, sin embargo, a continuación din que non tiñan o asunto preparado para a comisión de seguimento, senón para o día da convocatoria do pleno. Non sei que entenden ustedes por improvisación e que non. En terceiro lugar, efectivamente foi o portavoz do BNG quen dixo na comisión de seguimento que non necesitábamos que nos explicasen as fotografías. E dixo porque a portavoz municipal que estaba ali non sabía moitas veces das fotografías de que tramos estaba a falar e tiña que ir a consultar co alcalde. Para interpretar unha fotografía non é necesario que ninguén nos dé unha explicación, porque ver fotografías sabemos. E nese sentido dixemos o de que non era necesario que nos explicara, porque ás veces víamos nós antes de que lugar se trataba, antes que a concelleira que estaba intentando explicarlo e que moitas veces non sabía en onde había que situarse. Por outra parte, digo ustedes que son necesidades urgentísimas reclamadas polos veciños, obras de mantemento e asfaltado, pero que obras de mantemento e que obras de asfaltado? Porque non concretaron nada, traen unha lista de cousas sen concretar. Agora nos acabamos de enterar, porque acaba de decir o alcalde, que hai orzamento para esas obras. Sin embargo, no informe que se nos presenta aos grupos da oposición, se acaba de decir vostede, que tiña aí varios orzamentos. A ver, non invento nada, Non dixemos que non, Sí, pero non son uns proxectos técnicos, son orzamentos solicitados a diferentes empresas para saber máis ou menos o que nos estamos movendo, pero non temos un proxecto de todo. Porque, para empezar, o noso técnico municipal ten moito traballo e non vamos a poder traballar sin ter os cartos antes e perder o tempo facendo os proxectos para que despois non aprobe. Preferimos que non os aprobe e despois atraemos os proxectos e chegará a onde chegue. E non é ningún sinsentido. O que non vamos a poder é ter ao técnico municipal facendo todos os proxectos, traeros aquí e que non os aproben. A intención está ben clara do que queremos arranxar, está ben clara. A decisión do voto é súa, por suposto. Home, claro que sí, faltaría máis. Pero vamos a ver, é que o orzamento non dá para todo iso. Bueno, claro, é que non sabemos tampouco que é o que queren facer. Como non sabemos o que queren facer, non sabemos se o orzamento dá ou non dá. E se estamos aprobando, ou estaríamos aprobando unha cousa que non sabemos nin o que é. Por outra parte, bueno, a demagoxia que se fai intentando acusar os membros da oposición de que non se vai aprobar, nos non dixemos que íbamos a votar en contra, non dixemos, non falamos do noso sentido de voto, non se nos acuse de nada antes de que cheguemos a ese momento que o manifestemos. E, por outra parte, me quedaba aquí unha cousa. Nada máis, non tiña nada máis que decir. Eso, que seguimos pensando que é obra de improvisación, que non sabemos realmente o que é o que queren facer, non sabemos se ese orzamento dá para facer todas esas obras, e non nos parece a maneira de traer unha proposta ao pleno, desde logo. Por Partido Popular. Bien. Nadie, creo que de los que estamos aquí presentes, creo que duda de las necesidades de los vecinos. Yo creo que la única diferencia puede ser la prioridad o no en las actuaciones. Y una vez determinada la prioridad o no, es cuantificarlas, proyectarlas y hacerlas con... Creo que lo que queda en evidencia por las palabras de la portavoz y sobre todo del alcalde es que es un tema que se les ocurrió a última hora, lo desarrollaron de aquella manera,
bueno, es lo que, oye, sus palabras, yo no dijo que, oye, bueno, a proposta de pleno, sí, pero non as intencións de levarnos as carreteras, Dios mío. A propuesta de entrar al pleno, es decir, yo entiendo que al pleno, cuando se pide 120.000 euros, que lógicamente, me supongo que el informe de intervención tiene que decir que es bien, si no, no se podría ni pedir, es que ya es obvio, es que es lógico que sea urgente y es lógico que haya poder de endeudamiento. Es que si no, ya no, estamos presumiendo de cosas que realmente, oye, ya es obvio. No hace falta que nos diga que el informe dice que se nos podemos endeudar, sino que no lo creen ustedes. Pero sí que creo que también es obvio la improvisación y sobre todo la falta de concreción. Volvemos al mismo tema. Ustedes nos dicen, oye, 120.000 euros para arreglar caminos, pero nosotros lo que queremos es concreción de lo que queremos hacer. Queremos saber si vamos a hacer un muro de contención o no. Queremos saber lo que nos va a costar cada obra. Yo entiendo que eso puede parecer mal o que supone trabajo. Yo lo entiendo. Eso lo entiendo. Pero también nuestra responsabilidad es saber dónde vamos a emplear el dinero y en qué y por qué. Y no que nos digan, vamos a hacer esto así y esto así. Yo vuelvo a decirles que creo que sus problemas son las formas. Y después lo que nos piden es siempre lo mismo. Es decir, siempre todo a última hora, siempre condicionado a tal, siempre con la espada de Damocles de que los vecinos van a decir, mire, si las obras se hacen o no se hacen, responsabilidad del gobierno, no de la oposición, ¿no? Si las cosas funcionan o no funcionan este ayuntamiento, es responsabilidad del gobierno y los partidos que lo han puesto ustedes ahí, no de los demás. Pero también le digo una cosa, ¿saben qué? Mire, ustedes nos piden confianza. Y la realidad es que después de 2 años y medio, lo que han demostrado ustedes es que proponen 27 cosas, sobre todo en las comisiones de seguimiento, que al final nunca desarrollan. Es decir, plantean obras que al final no son capaces de hacer, como obras del post del 2015 que están todavía sin ejecutar 2 años después, nos plantean siempre historias que al final, la realidad, ya sabemos que nunca es culpa suya, siempre es culpa de otros o de la administración o de otra historia. Pero la realidad es que al final ustedes, la confianza y la fiabilidad se tiene, pero hay que cuidarla. Y ustedes al final la van perdiendo porque hacen las cosas como las hacen. Y pues no le eximan, no hagan que esa responsabilidad que es suya se la pasen a los demás, ¿sabes? Traigan lo que quieran, traigan lo documentado, se puede estudiar, se puede negociar, se puede hacer de todo, pero no hagan las cosas como las siguen haciendo. Es su responsabilidad hacerlo, ¿sabes? Es su libertad, hacer lo que quieran y como quieran. Y la nuestra es tomar decisiones al respecto. Aporta o goberno. Bueno, aquí o que se trae unha proposta concreta de llevar a cabo unhas obras claras en determinadas zonas que todos os que están nesta corporación coñecemos e hasta donde sexa posible tendo en conta as características das distintas estradas, que hai distintos presupuestos e que pode ser un pouco máis ou un pouco menos, depende como se faga finalmente. Eso todos os coñecemos e evidentemente con esa información que é do que estamos falando. Non estamos falando de outra cousa, estamos falando dun tema moi concreto. E, evidentemente, é responsabilidade de todo o pleno, xa que o goberno de Nós Pobra, o goberno do Concello da Pobra, está en minoría, como vostedes repetiron moitas veces aquí, é responsabilidade de todos nós, os que estamos aquí, decidir se esas obras se van levar a cabo ou non. Non é solamente a responsabilidade do goberno. A responsabilidade do goberno é traer a esas obras aquí, que donde hai que aprobalas, porque así o di a lei. Entón, tendo en conta que é o goberno que trae esa proposta aquí de gastar 120.000 euros en mellorar as estradas, sobre todo rurais, deste concello, algunhas delas, que ainda quedan outras moitas por arreglar, é a responsabilidade de todos e todas aprobar ou non. Entón, nós cumplimos a nosa parte. Traemos aquí unha proposta para arranxar por valor de 120.000 euros as estradas, algunhas delas, que están en moi mal estado no noso concello. Agora é labor de todos decidir. Ben, pasamos a votación. Votos a favor da proposta. Todos en contra. Abstencións. E non se aproba a proposta. Pasamos ao seguinte punto do día e é a aprobación provisional do decreto extraordinario número 8, investimentos en deportes e cultura. Ten de novo a palabra a señora concelleira. Neste caso, tamén se trata de aprobar provisionalmente o crédito extraordinario número 0817 por un importe de 62.000 euros para as finalidades que detallamos
que son as seguintes, perdón. Instalacións deportivas, investimentos de reposición en edificios e outras construcións, equipamentos culturais e museos, equipos para o proceso de información, equipamentos culturais e museos, investimentos de reposición en edificios e outras construcións, investimentos en maquinaria, investimentos de reposición en bens destinados a uso xeral, arrendamento de edificios, rede cultural, actividades socioculturais e outros suministros. Estamos falando dun valor de 62.000 euros e, neste caso, o que se faría sería financialo coas baixas noutras partidas orzamentarias que teñen que ver con soldos ou parte de soldos ou complementos que non se abonaron, que non foron necesarios abonar por diferentes motivos e que están ahora mismo a disposición libres no orzamento que está prorrogado. Non estamos falando, polo tanto, de financialo con endeudamento, sino de transferir os cartos dunhas partidas para outras. Obras a destacar, neste caso, trátase de arreglar a cuberta do polideportivo na Rúa Venecia, que ten goteiras, invertir no Museo de Vallinclán na limpeza e arranxo das filtracións na cuberta do escritorio, e tamén algún equipamento, sobre todo son, cañón e proxector do museo, adquisición dunha máquina cortacéspede para a Brigada de Obras e rehabilitación de lavadoiros. En concreto, falaríamos dos da Ribeiriña, Sampaio, a Conga e Rosamonde, se fora posible. Trátase, eso, de transferir de unhas partidas a outras para poder levar a cabo estas obras dentro deste ano orzamentario. Ten a palabra o filosofista. Isto, o punto é repetir o mesmo argumento do anterior. É o mismo, porque, como vostede decía antes, que a súa obrigación do goberno é traerlo a pleno para saber se se aproba ou non, pero a mellor, desde o meu punto de vista, había que traballarlo antes e despois traerlo a pleno, para que salira adiante. Esa é a miña humilde opinión. Podemos discrepar un montón. E ratificarse no que se dixo anteriormente, ratificarme no que dixen ou incluso facer propias as palabras que fixeron os portavoces da oposición para o mesmo tema. Son outros investimentos que tamén digo, as goteiras do Polideportivo de Venecia levan anos e anos, que son urgentes, pero as formas importan. As formas importan. Olga. Ben, ao contrario do que opina a portavoz do Partido Socialista, para o Venera este caso é moi diferente do anterior, porque neste caso estamos falando de cuestións que xa se debateron neste pleno, algunhas delas, e que son obras de mantemento necesarias para nós. Nós o único que temos que decir al respecto deste, como teníamos que decir al respecto do outro tamén, é que isto é consecuencia de non ter uns orzamentos para 2017, porque claro, como se fixeron con eles era demasiado tarde. Agardamos que para 2018 se eviten todos estes follóns preparando con tempo uns orzamentos que inclúan todos os gastos necesarios, e así non temos que andar pleno tras pleno con recoñecementos con aprobacións de decretos extraordinarios e todas estas cousas. Para nós, efectivamente, este non é o mesmo caso que o anterior. Seguimos dubidando que o orzamentado dea para algunhas das obras que aí se mencionan, como o caso da coberta do polideportivo ou a adquisición de material e ao mesmo tempo limpeza de arranxo das filtracións da coberta do auditorio. Nos parece que o orzamento pode ser moi escaso, non sabemos se hai algún proxecto xa, se conta con algún proxecto onde se indique que con eses cartos sería suficiente, pero desde logo nós consideramos que dificilmente pode ser suficiente. Agora son obras que as que xa se falou no pleno en algunha comisión que son obras necesarias. No Partido Popular.
Bien, yo creo que al final hay cosas que son reiterativas y volvemos a las mismas. Nosotros echamos en falta un proyecto de todas estas actuaciones, es decir, y hay algunas que nos llaman incluso la atención y hay algunas que incluso le preguntaré que nos expliquen a qué se refiere. Los arrendamientos de edificios por 12.000 euros, me gustaría saber realmente qué compromiso de arrendamiento es y por qué no estaba en el presupuesto. La promoción de la agricultura por 14.000, la promoción de las actividades culturales por 4.000 y el resto. Pero esas son dudas de que no sabemos en qué se va a emplear ese dinero, nos gustaría que nos lo aclarara. Pero también al final, es lo mismo un poco lo que hablábamos antes, al final ustedes siempre traen cosas que lo que generan es incertidumbre. Traen una actuación de la cubierta del Polideportivo de Venecia 6.000 euros que yo sinceramente creo que no les va a llegar, por lo poco que sé, y no soy técnico al respecto, pero me sorprende más que esa, la actuación que ustedes plantean en la Torre de Bermúdez por 10.000 euros, cuando nuestro alcalde ya manifestó, presentasteis un proyecto a la Diputación creo que era de 21.000, a la Junta de Galicia 17.000, después hablasteis de que en el presupuesto de 2017 ibas a reservar una partida de 12.000, y ahora estoy con 10.000. Yo no sé si que cada vez es que vamos a arreglarlo, somos más eficientes, arreglamos las cosas con menos dinero, o que los proyectos van variando. Y lo importante yo creo que es hacer las actuaciones que hay que hacer y solventarlo. Entonces, todas estas cosas lo que te hacen, te generan dudas. Realmente es una operación distinta a la anterior, porque no vamos a un crédito bancario, sino que es un cambio de partidas presupuestarias de una partida a otra. Pero sí que lo que volvemos es el mismo planteamiento de que todo lo que plantean, yo creo que tienen que traerlo desarrollado de alguna manera, cuantificado y que sea realista. Porque no deja de ser más que una propuesta de buenas intenciones y cuya realidad de aplicación, por sus mismas manifestaciones, es complicada de confiar en que sea así. Bueno. Bueno, na propia memoria fai referencia á razón pola que pois non hai crédito suficiente para algo como comentaba a rede cultural ou o tema dos alugueres, non? Si leo a aprobación dos recoñecementos extrajudiciais 02 e 03 supuxo a imputación ao orzamento de 2017 de 40.506 euros. As partidas da área de gasto 3 capítulo 2, onde se inclúen os gastos correntes dos servizos de ensino, cultura, deporte, ofertas populares, entre outros. Isto supuxo que o crédito disponible para os gastos este ano se reducirá en 40.000. A execución do gasto realizado nos meses que levamos e a previsión do que queda, pois fai que se fagan preciso alrededor incrementar uns 30.000 euros. O sea, foi o feito de os recoñecementos extrajudiciais que mermaron pois as partidas nestas áreas e, claro, eso, os orzamentos prorrogados fai que se sea necesario pois incrementar agora estas partidas. Con respecto, me comentaba o arranxo, por exemplo, da cuberta do Museo Valle Inclán, nos solicitamos unha subvención á Xunta por un 1% cultural para facer unha actuación importante dentro do que é o propio edificio, non? E o auditorio. Por lo tanto, o que vamos facer agora é un arranxo, unha limpeza e arreglar as filtracións. Non se trata de un cambio de cuberta, evidentemente. Entonces, na espera de si conseguimos esa subvención, que sería moi importante, ademais, pois, mentres tanto, facemos os arreglos necesarios para evitar as sumidades. En previsión de que se nos dan esa subvención, podamos facer unha actuación moitísimo máis importante, senón, nun tempo facelo con recursos propios ou mesmo a través de outra subvención. Espero, non sei se respondei a todas as preguntas, que tampouco anotei todo. Pois, en principio, en canto aos orzamentos, son os que temos que nos dan dentro dos servicios técnicos do propio Concello e o que temos, pois, pedindo a empresas. O Grupo Socialista. No, non sei. Por la Unidad. Sí, sí, el Partido Popular que tiene más. Bueno, yo le he pedido una serie de declaraciones que no me ha dado ninguna.
tengo claro que al final ustedes hacen una modificación de partidas porque realmente está la partida votada, es obvio. Pero no hace falta que no lo lea, que le falta 40.000 pues se paga algo. No, es que es algo que es obvio, es decir, hasta ahí, dentro de mi ignorancia, pues llego. No hace falta que esa aclaración, pues se lo agradezco de todos modos. Vuelvo a saber, sin saber por qué tenemos una definición de arrendamientos de edificios de 12.000 euros, no sé si hemos arrendado algo mayores o menores si no tenemos partidos. Hemos arrendado, no sé. hemos o lagar y hemos arrendado las naves donde vaya a todo lo que tenga que dar. Entonces hemos arrendado sin tener partido presupuestario para ello, ¿o no? Estamos en presupuestos prorrogados. Bien, pero si el presupuesto prorrogado no tiene partida presupuestaria, la pregunta es muy sencilla. ¿Hemos hecho contratos de arrendamiento sin tener partida presupuestaria para ellos mismos? ¿O teníamos estaban dentro de esa área, no en concreto para eso, pero... No, porque los reconocimientos extrajudiciales se pagaron el año pasado. Sí, eso en concreto. Bien, sigue. La promoción cultural no sé cuál es el caso, porque tenemos 14.000 euros en la promoción cultural. Es porque pagamos o reconocimiento extrajudicial por valor de 40.000 euros. Entonces, esos 40.000 euros pues, se disminuyeron las partidas que teníamos para pagar todas esas cosas. Bien. Y ahora pues necesitamos pues, complementarlas, digamos, para poder... Bien, y a raíz de sus manifestaciones anteriores, yo creo que vuelve a quedar manifiesto lo que ustedes hacen. Mire, ustedes han presentado un proyecto a Madrid, de un 1%, toda esta historia, un proyecto que creo que, no sé si tiene una consideración mayor o menor, pero creo que probablemente sea significativo. Creo que lo normal, una corporación en minoría como son ustedes, lo normal es que hubieran primero traído al pleno, consensuado y votado. No primero presentar un proyecto de una administración donde después podemos encontrarnos que nos den o no el dinero y podemos encontrarnos que los miembros de la corporación estén o no de acuerdo en esa ejecución. Pero claro, volvemos al mismo tema. Es la forma de plantear las cosas. Ustedes las plantean de una forma muy curiosa y después todos decimos que decir que eso está bien hecho. Creo que han tenido tiempo para consensuarlo, hablarlo y al menos tener la dignidad o al menos la humildad de decirle al resto de la corporación que van a presentar ese proyecto a la Administración Central del Estado para tratar de tener una subvención para mejorar una instalación local. Pero no, ustedes se lo callan, lo plantan ahora como si fuera un tema importante, cuando lo lógico y natural es que las formas, como dice la concejala del Partido Socialista, como dicen los compañeros del BNG, como decimos nosotros, son importantes, aunque para ustedes es lo menos importante de todo. Es importante. Y al final lo están planteando, te vuelvo a decir yo, ustedes nos hablan de 3 presupuestos, de 4 presupuestos distintos para me supongo que reparación, porque con 21.000 euros o 17.000 euros ustedes no cambian la cubierta de la torre, y si la cambiaran había que ponernos una medalla. Pero ustedes mismos han planteado solo obras de mantenimiento y subsanación de las humedades que tiene la torre de Bermud en 4 meses, 4 presupuestos distintos. ¿De cuál me tengo que fiar? Porque yo no he visto ninguno, pero ustedes mismos han planteado a una administración un presupuesto de 21.700 euros, a otra administración 17.000 y pico euros, después iban a poner el presupuesto de este año 17.000, ahora son 12.000, son 10. Y oiga, vuelvo a decir que la confianza hay que ganarse y demostrarla todos los días. Y ustedes no lo hacen. Esto es lo que hay. Y nos están pidiendo siempre, está claro que las actuaciones hay que hacerlas, pero creo que las cosas tienen que empezar a hacerlas de otra manera, si quieren, si no, sigan ustedes como quieran, pero no cuenten que encima le demos la razón y la aplaudamos. Porque oiga, las cosas no son así, no son así. Bueno, a verdade nos pedimos unha subvención como pedimos moitísimas outras. É moi difícil ter ao día absolutamente de todo o que se leva a cabo nun concello. Temos un pleno mensual, donde se tratan, como saben, pois unha media de 12, 15 propostas que veñen aquí. Hai moitísimo, todo eso leva unha serie de traballos que estás continuamente pois sacando temas adiante. É certo que pedimos pois, moitísimas subvencións que ao mellor pois, non as coñecen todas, pero forma parte de ser goberno, porque para ben ou para mal somos goberno e hai decisións que temos que tomar. As que temos que tomarnos, as tomamos. As que teñen que vir ao pleno, vimos aquí e as aproba o pleno como ten que ser, dentro da legalidade. Entonces, bueno, actuamos como goberno, consideramos que temos que actuar. Ademais, é moi difícil chegar a acordos con esta corporación.
sinceramente. Pero a culpa non será... Non sei, cada un, estou de acordo que será de todos. É certo que cando evidentemente, é de todos, non estou excluindo nada. Dice, é moi difícil chegar a acordos nesta corporación, moi difícil. E de feito, acabamos de ver como non aprobamos 120.000 euros en obras para melloras das estradas deste concello. Mire, es difícil, pero la culpa es de todos. Pero sobre todo, la responsabilidad es suya. O eso nada. Bueno, quien gobierna, gobierna. Yo parece que al final la culpa la tenemos. Cando chegamos ao pleno a tomar decisións, as decisións a toma o pleno. A labor do goberno é traer ao pleno pois, os proxectos. Se estudian e se deciden. Hai cousas que, ao mellor, non sei, necesitan unha gran análise. Hai outras, como as que trouxemos hoxe, desde o meu punto de vista, que non necesitan unha análise tan pormenorizado, porque as cousas creo que están á vista de ollo se se pasea. As decisións son de todos. E neste caso, pois tamén. Solo la parte. Y miren, yo creo que es importante cuando se presenta un proyecto de cierta envergadura. No es lo mismo que ustedes pidan subvenciones que salen recurrentemente en todas las administraciones, y es lógico que las soliciten, que las consigan, que las gestionen y que las ejecuten. Porque, oiga, ustedes un inmenso porcentaje ni lo consiguen. Pero sí que no es de recibo que ustedes presenten un proyecto de una envergadura de más de 500.000 euros a una administración y que esta corporación no tenga conocimiento ni haya votado por ello. Eso no es normal. No me diga que eso no es normal porque no es. A mí que usted pida una subvención de 5.000, 10.000, 20.000 o 30.000 euros para ciertas actividades, entra dentro del tránsito diario y muchas veces la agilidad no te permite tener una comunicación o tenerla pleno. Pero obras de esa envergadura, ustedes pueden hacerlo como quieran, pero no es lo normal. Podemos debatir de verdade sobre moitas cousas e sobre como se funcionou hasta cuando. Exactamente. Pero estamos falando do que hai que facer legalmente. No punto de día non vai ese proxecto e simplemente unha aclaración sobre o proxecto de limpeza, pois sí, hubo distintos orzamentos porque podes facer ou moito ou pouco e agora vamos a facer o mínimo posible para que non se produzcan humidades e para limpar a coberta do auditorio. O mínimo posible porque se nos conceden a subvención sería volver a gastar os cartos no mismo. Creo que ten toda a lógica do mundo, pero bueno. A ver, pasamos a votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. 7. Pasamos ao seguinte punto do día, que é de novo unha aprobación de suplemento de decreto número 1 de 2017, que ten que ver con subvencións nominativas. Ten de novo a palabra a señora concelleira. Si neste caso trátase de aprobar provisionalmente o suplemento de crédito por un importe total de 50.780 euros para finalidades, neste caso sería para promoción, para subvencións a familia e institucións sen ánimo de lucro. Bueno, son subvencións, sobre todo, subvencións nominativas. Neste caso tamén se financiarían un cambio, pois, unha transferencia de crédito dunha partida a outra, neste caso sería con 28.000 euros que non se pagan de xuros, porque este ano, pois, non hai que pagar, hai un préstamo que está amortizado, polo tanto, se diminuiu 28.000 euros de xuros e logo tamén por certos servizos de xestión tributaria no sistema tributario que non se pagaron, non? Que non se contrataron. 22.780 euros. Para que? No ano pasado, no ano 2017, por distintos motivos, non foi posible conceder pois estas subvencións nominativas por importe de 50.780 euros, pois a Asociación de Amas de Casa, a Escola de Música, a Comisión de Festas de Semana Santa, a Comisión de Festas do Carmen do Castelo, a Comisión de Festas de Semana Santa tamén do Caramiñal, Castelo Caramiñal, ao Club Remo Puebla e a convocatoria de deportes. A proposta que trae o goberno é pois poder levar a cabo, poder entregar e, bueno, financiar estas subvencións nominativas. A portavoz socialista. A mí gustaríame saber por que non se pagaron en tempo. Por que non se pagaron en tempo.
estas cantidades ás asociacións. Home, a ver, a convocatoria do Deportes de 2016 estamos acabando o 17 e ainda están sin cobrar. Eu tamén facería eso de ineficacia, porque non ten sentido de que esteamos acabando o 17 e ainda este sin pagar as actividades realizadas no 16. Aquí hai un montón de persoas afectadas por esta cuestión, porque hai un montón de asociacións que non recibiron a súa subvención. Por lo tanto, a ver, hai que votar a favor porque non queda outra, pero a verdade é que a desidia móstrase pois en nin siquiera ter pagado as asociacións do Concello en tempos e formas. María. Perdón. Ben, estas outras son consecuencias, xa se dixeron moitas veces en este pleno e en outros da carencia dos orzamentos que contemplaran perfectamente todas estas partidas e demais. Dentro de BNG estamos a favor de que estas subvencións que están acordadas e concedidas a entidades que saen adiante po esforzo continuado da xente ao longo de todo o ano, traballando denodadamente un día tras outro, e especialmente cando teñen lugar as celebracións que eles dirixen, que se encontran que asumiron gastos precisamente baseados en subvencións que lle foron prometidas desde o Concello, e por esta razón, por esta preocupación de que sexan estas entes precisamente, estes colectivos, os que estén sendo perxudicados precisamente por a falta de orzamento, digo, unha vez máis. Ben claro está na memoria que entrega a alcaldía que desde a Asociación de Amas de Casas as convocatorias de deportes, pasando por os clubes de remo, aquelas comisións, insistimos, integradas por xente que traballa todo o ano, ben sexa para a Semana Santa ou ben sexa para o Carmen do Castelo ou do Carmiñal, se o caso fora, merecen precisamente que se atenda e se les pague en tempo, ainda que non é o caso. Teríamos unha pregunta, non sei por qué, pero entendín onte na comisión informativa que unha parte da xestión do sistema tributario dos 22.780 euros tiñan que ver nunha partida que non se había pagado precisamente pola carencia ou polo cierre, polo peche do servicio de información do catastro, pero non é isto o que pon a memoria do Concello, a memoria da alcaldía, de calquera maneira, o BNG, precisamente pensando na preocupación que esta xente que pasa estes colectivos que son ahora beneficiarios están pasando, vai a votar a favor da proposta. Sí, ten a palabra para Partido. Bien, pues realmente creo que todos coincidimos que las asociaciones y clubs realmente siempre que hacen una labor social importante deben tener en tiempo y forma las ayudas. Lo que queremos es que nos expliquen cuáles son los diversos motivos que han hecho que realmente no cobren. Y tenemos también que nos aclaren por qué los clubes deportivos no han cobrado el 2015. Porque hablamos aquí del 2016, pero no han cobrado aquí tampoco el 2015 y aquí no están. ¿Por qué las AMPAs no han cobrado el 2015 y aquí tampoco están? Realmente creo que, no sé cómo hacen ustedes el reparto o qué tienen a la búsqueda de los recursos, pero hoy nos encontramos en una situación que serán por los motivos que nos explicarán, supongo, a continuación, y que también es su motivación, que los clubes y entidades deportivas de nuestro municipio llevan sin cobrar ni el 2015 ni el 2016, ya no hablo del 2017 porque ahora estamos en él, puede entenderse más o menos, y igual que las AMPAs. Entonces, me gustaría que nos lo aclararan antes de tomar decisión al respecto. Ten palabra, por favor. Bueno, se non me equivoco, teño de equivocarme, pero se non que me corrixe a conselleira de Deportes, creo que xa viñan un ano atrasado, xa se estaba pagando con un ano de atraso. En todo caso, o que pasou
Estes días, hoxe, entonces, salía na prensa que hai moitos concellos que teñen problemas similares. Temos neste país un problema grave os médicos de intervención e secretaría que son escasos. Cando un profesor se pon enfermo, ven outro e o sustituye e fai o seu traballo nas súas horas pues, totales. Entonces se pode realmente pues, seguir a labor, digo profesor, porque é a miña profesión e sei como funciona, ¿no? Pero sabemos, os que estamos aquí, que o caso dos técnicos de secretaría, intervención, tal, son técnicos do Estado e cando alguén se pon enfermo ou ten o problema que sexa, pois non hai sustituto. Non existe un sustituto neste país, non existe en España e é un serio problema que teñen moitísimos concellos e a Pobra pois é un deses concellos. Cando se contrata un persoal acumulado, esa persoa que ven traballar ao concello pois ten o seu traballo habitual. En este caso, pois veu nun momento dado, pois o servicio de intervención pois se o levou pois unha persoa cando pois, o servicio aquí non se daba todos os días por motivos ademais moi justificados, pois hubo que optar por ter unha persoa acumulada que traballa moi pouquiñas horas á semana. Evidentemente, o traballo como secretaría é un traballo moi intenso e de moita carga de traballo, sobre todo nun concello onde ademais se fan plenos e se están preparando cousas todos os meses e hai moito traballo. Por lo tanto, é moi difícil pois levar todo o día. En parte, eso realmente foi o que pasou, porque claro, os políticos tomamos decisións, pero non somos os que xestionamos e levamos a cabo todos eses procesos. Son as persoas que traballan nos concellos e, vexese na administración e distintos técnicos, os que teñen que realmente logo pois, facer realidade e facer o traballo realmente de campo. E iso realmente foi o que aconteceu. Foi imposible, a finales do ano pasado, ser capaces de levar, e iso fixo, de poder sacalas, e iso fixo que se quedaran acumuladas para este ano. Por eso este ano queremos dar as dúas xuntas, as do ano 2016, 15 e 16, porque como lle digo, se non me equivoco, xa iban un ano atrasadas. Sí, porque 2015 xa se está xestionando. A ver, dentro dos presupostos prorrogados xa temos unhas, as que lle corresponderían a 2016. Entón, estamos dando dúas no mesmo ano. Queremos subsanar o problema que se deu o ano pasado e dar doble subvencións dentro deste ano. Vale, nos actualizaríamos un pouco a situación. Entón, para iso, e xa que temos a posibilidade de ter cartos nunha partida, pois cambiarla para outra, por lo que coincido totalmente con vostede, que é moi importante que toda esta xente que traballa, ademais, de forma altruista por deporte, por educación, por a cultura no noso concello, e que fan moitas cousas e moi importantes, pois sí, é certo que yo debemos, non? E por iso traemos a pleno esta actualización. Eu espero que as explicacións que lle dea, polo menos, pois, intente comprenderlas. Non digo que as comparta, pero... Unha explicación que, non sei se solicitou o Porto Benegal, o catastro, había esa posibilidade, esa dupla posibilidade, e ao final, eses cartos que eran na vosa limitación, que utilizamos outra que había que daba todos nesa partida, chamamos de proxectos ou algo así, pois había varios que non se utilizaron e o catastro foi porque a empresa renunciou a novo concurso e marchou, pero iso temos explicado alguna vez. Temos que volver a sacar o concurso, en todo caso. Sí, son os 5 minutos. Vamos aos 5, non? Pero unha pregunta, o orzamento do ano 2015 está pechado. Como van a pagar as subvencióes do PIB? Con estes orzamentos, por eso estamos facendo este cambio. Unhas se están xestionando e ahora unhas están pagadas, o que é o 2015. Agora o que queremos é ter partida económica para poder dar tamén o 2016. E no mesmo ano, pagar as dúas. As dúas anualidades para quedar actualizados. Sería que traerlas como de... No, porque está aí.
Anterior, o prorrogado xa ten unha partida. E ahora está pechado. No, prorrogado 2016 había ido, no, que explique. Sí, no prorrogado había. Estas partidas son habituales, es decir, todos os anos se pagan estas nominativas, como vostede ben sabe, non? Claro, Entonces, neste prorrogado hai partida para pagar unhas, pero non para pagar o doblete, para facer as que non pagamos o ano pasado. E se pagan as dúas con cargo a este orzamento de 2016. Se tes un orzamento pechado, podes volver sempre a él. Pero non vamos ao 2015, estamos pagando todo cos cartos de 2017. Orzamento de 2017 e a prórroga de 2016. Si non me explico mal. Sí, me explico. Parte interventor tamén. Hai que distinguir o que os gastos que se financia a subvención e o que corresponden aos gastos de en que ano se convoca ou se concede a subvención. Aquí se está falando de subvencións para gastos realizados no ano 2015. No ano 2016. Pero eso non significa que se vayan a reabrir, por decirlo como xeito, os orzamentos para os vecinos. Vais a contar con recuestas. Sí. A convocar. No sé si te digo más. Colonia. No. Partido Popular. Bueno, yo todos los motivos los entiendo, no los comparto, porque mire, bajas y altas en todas las facetas de la administración siempre sigue, y creo que después está la función política de ser eficiente y dar prioridad. Y yo creo que las asociaciones, clubes, entidades en ánimo de lucro de este concello hay que darle prioridad porque realmente muchas subsisten gracias a este tipo de subvenciones. Me sorprende decir, entiendo que ustedes quieren hacer doble partida este año, pero lo que no sigo sin entender es porque la del 2015 está sin pagar. Porque aunque no tuvieran el crédito, que es lo que están pidiendo ahora, la que tenían en el presupuesto prorrogado podían haberla pagado. Y ya no la pagaron el año pasado. Porque hay una labor de fiscalización que hay que hacer o servicio de pero vamos a ver, y se puede que no se fixe. Pero podemos entender que digamos un retraso de un año, pero no de 2 años y medio. Pero No. Había sido un retraso de un ano co goberno anterior. Que nunca se actualizó. Nos estamos intentando no retrasar. Estamos hablando de dos cosas distintas. Estamos hablando de dos cosas distintas. Que quede claro que estamos había hablando un de dos cosas retraso distintas. que se hacía al gobierno anterior. Estoy diciendo que se pagaba un año vencido. Se pagaba un año vencido. Pero se pagaban en el año siguiente. Yo lo que os pregunto es por qué al 26 de octubre estamos recurriendo un préstamo para pagar. No es un préstamo. Un crédito. Una modificación del partido. Claro, no estamos recurriendo a... Exactamente. Es normal. Cuando no se ha pagado... Perdón. No sé, es decir, yo estoy preguntando por qué la que se podía pagar con el presupuesto prorrogado todavía no está pagada. Porque tampoco se pagó el año pasado. En algún caso sí. En un caso, yo todos los clubes deportivos que he consultado ayer y hoy, espero, que han sido 4, ninguno ha cobrado ni en 2015 ni en 2016. El deportes no. Las AMPAs que yo sepa, la AMPA con la que he hablado tampoco cobra. Pero oye, no sé entonces cuál ha cobrado. Y sí que, pues vuelvo a decir... Hay algunas que sí, como la Escuela de Música, sí. No, bueno, es que la Escuela de Música le pagamos en 2017 y nosotros estábamos hablando del 2016, ya lo pones aquí, que realmente la Escuela de Música he cobrado en su momento. Estamos haciendo No, la Escuela de Música también tiene un año atrasado. Aquí pones 2017, ¿no? Bueno, porque... Claro, porque cada orzamento de este año se pagó al anterior y este año a partir estaba ahí. Hay que darle tamén o doble á Escola de Música, porque o ano pasado porque a Escola de Música non tiña o atraso que tiñan as outras, porque probablemente o atraso ven de moitos anos atrás. Mira, non sei, de ben. Pero vamos a ver, la explicación es esa, y sigo sin entender por qué no están las AMPAs, yo, sinceramente, entiendo que estén las asociaciones deportivas, pues oye, igual gestión que tenemos comunas, que es una gestión pues nefasta, porque vamos un atraso considerable por una actuación que, independientemente de la fiscalización que tiene que tener intervención y tesorería y secretaría, es bastante sencilla, no es ningún trámite tan complejo como otros estudiantes. Y creo que hay que darle prioridad. Y creo que una vez que lo hacemos y queremos regularizar y creo que en eso todos coincidimos, debemos hacerlo con todas, no solo con una. Yo estaba seguro que no lo iba a convencer. Lógicamente, porque es que el argumento tampoco es convincente, no porque estemos en
Tamén me gustaría lembrar unha cousa que tamén é de justicia. A veces tamén os que solicitan non presentan os papeles en regla en tempo, retrasan e fai que a veces non chegan a tempo para pagarse entre o ano. Porque si no momento que as trouxeran, seguramente tenían todas pagadas. Pero a tramitación é máis complexa do que vostede di e a veces ten lugar ou hai unha persona nova que asume esa competencia en toda a asociación e está máis despistada. Teño a palabra para pensar. Ben, votos a favor da proposta e aprobase por unanimidade e pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PSOE que viña pendiente do pleno anterior relativa a mellorar as múltiples deficiencias do centro de saúde. Ten a palabra a voceira. Bueno, solicítase que se faga o mantenimento adecuado do centro de saúde, porque, desde logo, non hai visos de que de xeito inmediato haxa un novo. Entonces, o que se pide aquí son, bueno, múltiples deficiencias que unhas son competencia da administración autonómica e outras son competencia do Consello. Pero, bueno, de calquera xeito, quen ten que xestionalo sempre é o Concello, non diante da administración que competa. Falamos de que non lle chega agua quente ao piso de arriba, ou chegalle despois de gastar cantidades inmensas de agua, simplemente a agua fai falta para o desenrolo da súa actividade, para unha limpeza de oído, simplemente para eso, se fai falta, e non van a andar co caldeiro que, bueno, da planta baixa ao primeiro piso. Non se cambian as luces fluorescentes, nin case quedan nos despachos, están, bueno, por decirlo de alguma maneira, a media luz. Hai que ter en conta que para ver determinadas lesións ou facer suturas é necesaria unha boa iluminación para que o traballo se faga con a precisión que necesita un traballador da medicina. Para ofrecer un servicio de calidade hai que poñer os medios para que os profesionais desempeñen o seu traballo nas mellores condicións e para que os pacientes vexamos cumpridas todas as expectativas como usuarios. Hai goteiras polas veníns do despacho da matrona e pola sala de urxencias. Houve desprendementos da cornisa, da causa sorte de que nese intre non pasaba ninguna persona por debaixo, e tamén de outras zonas externas. Os azulexos da zona do lavamans das consultas dos médicos despréndese. O material mobiliario dos despachos nin é o adecuado, está en estado deplorable para que, a ver, incluso nas sillas, para que un paciente este sentado debidamente poida caer ao chan e as consecuencias que poda ter, non, esa caída. A pintura está descorchada en algunhas paredes por lo que entendemos que é imprescindible pintar todo o centro para higienizalo. A caldeira anticuada ten un consumo excesivo, carecendo de indicador para saber cando se acaba o gasóleo e se queda sin combustible. Normalmente hai que esperar 2 días para que veña a fontaneira e poñela en marcha. 2 días de inverno sen calefacción no centro de saúde, con persoas enfermas, desde logo, é inadmisible. A doble fiestra de aluminio sen rotura de pote térmico fai que no inverno frito frío e no verán se acumule calor. De feito, en algúns despachos dos médicos, o propio persoal ofrece compra do seu peto ventiladores para o propio facultativo, mas para que os pacientes estén máis agradables na consulta. O que se pide, os acordos son instar de maneira urxente aos Sergas para que adoten as medidas oportunas que se sabe a súa competencia e descritas na exposición de motivos, con fin de que os usuarios da sanidade pública non vexan minguados os dereitos especiais. E o punto número 2, se no prazo de 3 meses non se asumen as melloras por parte dos Sergas, visto que é posible a realización dun investimento unha operación de endeudamento, como a que se acaba de facer e fixeron no anterior pleno, se procede a elaboración do proxecto executivo urgente das referidas obras. Quería explicar este segundo punto, se me permiten. O Partido Socialista é partidario de que cada administración arrase o que é da súa competencia, non? Neste caso, o grupo parlamentario socialista presentou esta mesma moción, unha proposta no Parlamento de Galicia para que a Xunta asuma
os arrasos que eles lle competan, pero se puso porque nós desde a oposición non sabemos se lle dá trámite esta moción, se se visita o Sergas, se se lle leva un proxecto ou que se fai desde o goberno local. Por lo tanto, un centro de salud nos está xogando con a mercancía, non somos un paquete e necesitase que un centro de salud este nas mellores condicións tanto para os profesionales que desempeñan ali a súa labor como para os pacientes. Se o personal que nos vai atender está ben, seguramente repercutirá tamén na nosa saúde. E o centro de salud, todos os veciños, en maior ou menor medida, desde ben pequeniños hasta que falecemos, todos temos que pasar por ali. E, por lo tanto, é necesario que se suman e que se xestione estas melloras que, desde logo, non é ninguna maravilla o que se está a pedir, pero, por lo menos, son cousas decentes polo ben de todos os cidadáns da Póboa da Calaña. Sí, boa noite de novo. Ben, nós compartimos a exposición de motivos, o análise que se fai aquí respecto de como está o noso centro de saúde. Houve promesas, efectivamente, tanto do Partido Popular como que nos cobra de construcción dun novo centro de saúde que pasa o tempo e non se executa, nin hai plans, así, ou cando menos non conocemos que hai plans no curto plazo para iniciar ese novo centro de saúde. O que sí é certo que o que temos pois estáse deteriorando a un ritmo moi grande, porque ademais non se están cumprindo o necesario mantemento mínimo do propio centro de saúde. Por lo tanto, nosa exposición de motivos a compartimos. Ahora ben, efectivamente, recollendo algo que acaba de decir a portavoz do PSOE e que o Bloque Nacionalista Galego xa explicitou aquí varias veces, e de feito, votamos en contra de alguna proposta nese mismo sentido que se trouxo este pleno, que é asumir por parte da administración local competencias que non son propias, non? Porque aquí eu entendo que moitas das cousas que aquí se ponen nunha exposición de motivos podían formar parte da labor de planteamento que pode efectivamente executar o goberno municipal, pero logo non se fala nos acordos destas cuestións, sino que os acordos din textualmente que instar aos Sergas para que adote as medidas oportunas da súa competencia para que as execute. E que se isto non é así en 3 meses, que sexamos a Corporación Municipal a que, con cargos da administración local, asumamos as competencias e os gastos que son dos Sergas. A nós non nos parece que isto sexa de recibo. Estamos creando un moi mal precedente. Bueno, xa creou o goberno actual daqui da Pobra moi malos precedentes a respecto de asumir competencias e gastos que non nos son propios. Eu imagino que son a administración galega, e claro, digo, se o Concello da Póboa da Camiñar, para que non lle dou un peso, porque al final van a facer esas cousas, porque a los hechos me remito, digo Sancho. Entón, se ainda por riba o pleno acorda isto, a mí parece que é entrar en un camiño, bueno, non, ao Renegados parece que é entrar nun camiño moi mal, non? A hora de xestionar os recursos públicos e os recursos do Concello, que son poucos. Por tanto, a nós nos parece que o acordo desta moción, en todo caso, sería reclamar o primeiro punto, reclamar de maneira urxente o Servicio Galego de Saúde que cumpla con súas competencias e que o Centro de Saúde da Pobra este en condicións dignas para prestar o servicio que ten que prestar. E que ten que facer eso, efectivamente, é o Sergas. Mal vamos se o Concello empeza a asumir, que xa o fixo, insisto, este goberno municipal, empeza a asumir competencias que non son nosas, porque o seguinte que vai ser arranxarlle tamén as casetas no porto aos traballadores portuarios, porque tamén hai competencia da Xunta e están nas condicións indignas e a Xunta non as arranxa. E así con todo. A mí, insistimos, a Beneganos parece que isto é moi mal camiño e, dende logo, nós non vamos a participar e avalar ese tipo de mecanismos. O goberno, o señor Bancos. Ben, boas noites a todos e a todas. Evidentemente, o Centro de Saúde ven acarreando unha serie de carencias desde hai tempo, non? A carencia máis grande que ten o Centro de Saúde era a coberta. Cando
Así visitamos o centro de saúde co seu coordinador, no seu momento que era xerente da área sanitaria das Sergas, Luís Verde. Realmente a carencia máis grande que ten o centro de saúde é o problema de humidades e o problema de cuberta. Decidimos, bueno, pois, pedir unha subvención para arreglar a cuberta porque o acordo que chegamos ca xerencia da área sanitaria que se nós asumíamos o arranxo da cuberta, eles asumían o arranxo de resto das deficiencias que tiña o edificio. De feito, nos comentaban, creo recordar, que eran uns acordos que xa se plantexaran en outros tempos, pero que non se levaran a cabo. A última actuación que se levara a cabo, creo que comentaba que era o cambio da rexa da parte de diante e o pintado da parte de fora do centro de saúde, creo recordar. Ese problema que levamos acarreando, que é o problema de unidades da cuberta, pois xa vai a ser algo que se vai arranxar pronto. É verdade que tivemos problemas para sacar a licitación, por diversos motivos que se explicaron moitas veces, que todos unha primeira licitación que quedou deserta, e agora na segunda licitación, pois, que está en proceso, xa está licitado de maneira provisional á espera de entrega de certa documentación. Por lo cal, a gran deficiencia que ten o centro de saúde, que é a cuberta e o problema de unidades, que condiciona despois moitas outras cousas que falamos, de aislamento, de frío, de goteiras, etc., é algo que pronto se vai a poder arranxar. En canto ao mantemento, non vou decir que non hai deficiencias, porque creo que hai algunhas que se levan bastante moito tempo, pero sempre que se nos chama do centro de saúde e da súa xerencia porque hai calquer tipo de avería, sempre se acude, tanto para comprar luminarias como para arranxar cuartos de baño, etc. Evidentemente, non cambiamos as ventanas e non fixemos cousas que son as deficiencias grandes que ten o centro de saúde. Pero, evidentemente, estamos traballando nelo, sí que tuvemos reunións cos conselleiros de Sanidade, tanto ca conselleira anterior como co conselleiro actual, sí que mantemos conversacións con eles, sí que falamos ca xerencia da área sanitaria de Santiago, porque sabemos que hai deficiencias que hai que asumir e que hai que intentar, no plazo máis rápido posible, pois arranxarlas. Bueno, nosotros creemos que al final es un reflejo de una decisión equivocada por parte del gobierno. Cuando realmente tenían ustedes los terrenos y el compromiso del asunto para construir el centro de salud nuevo, y hoy no estaríamos hablando de deficiencias de ningún tipo. Pero bueno, tomaron la decisión de rechazar tanto una cosa como la otra, y hoy nos encontramos con una realidad que es las deficiencias de un edificio que tiene su historia y tiene sus deficiencias. Nos cuentan ahora que están con ello, pero mire, el proyecto de cubierta es del post del 2015 y aún no han sido capaces de ejecutar. Ahora nos dicen que lo ejecutarán en breve. Esto es como todo. Y al final nos lo creeremos cuando lo veamos, porque la realidad es que las cosas están como están. Entonces creo que es su responsabilidad hacer que el centro de salud, una instalación que visita cada día cientos de personas de nuestro municipio, esté en las condiciones adecuadas. Tendrán que ser exigentes con quien tengan que serlo. Tendrán que poner las luminarias, tendrán que poner... Y si la gente está pasando frío es un problema grave. Pero sí que lo que queremos poner sobre todo de manifiesto es que la gran irresponsabilidad por parte del equipo de gobierno y los equipos que lo han sustentado realmente es haber rechazado todo el trabajo que se hizo porque, señor Manel, no fue una promesa, el Partido Popular era una realidad. Los terrenos existían, el compromiso existía por escrito por parte de la Junta de Galicia y si bien lo ha rechazado solo todo el equipo de gobierno, no el anterior, que ha sabido anticiparse, gestionarlo y tener toda la inversión de cerca de 6 millones de euros para su atención. Si ustedes lo han perdido, lo han rechazado porque no les gusta lo que sea, la ubicación, me parece todo muy bien, pero es que cada uno tiene que ser responsable de lo que hace. Y hoy sufrimos o padecemos o tenemos que utilizar un centro de salud que no tiene que no está en perfectas condiciones y que no tiene todos los servicios de forma eficiente, realmente por su ineficacia, negligencia o irresponsabilidad. No sé cuál de los tres adjetivos es lo más adecuado, pero es una realidad que es la que es. O Partido Socialista. A realidad é que estamos ante un centro de saúde tercermundista e que hai que urxe buscar a financiación para acometer todas as melloras. Estas son algunhas das melloras. Hai máis ainda, pero bueno, traten de traer as máis urgentes. O día 21, o sea, o outro día,
viña un titular na Voz de Galicia, as entidades tienen noches de 1.500 euros a realizar mejoras nos centros de salud de Boiro e Patamata. E dentro da noticia con o de Boiro gastará a Xunta 60.000 euros en reparar a cuberta, o servicio de saneamento, a ruta eléctrica e transformar os baños para adaptarlo a persoas con discapacidade. Para que isto se faga, o centro de salud de Boiro, comparado co da Pobra, bueno, é un hotel de 5 estrellas, é un centro de saúde novo que conta con todos os servicios, ademais, de máis profesionais e máis especialidades, pero aparte deso, é un centro de saúde recente, non ten nada que ver con noso. Entendo que para o centro de saúde da Pobra non hai ninguna partida, pero tampouco sei se o goberno a solicitou. É que o problema de poñer o acordo é que tampouco sabemos que fai o goberno ao respecto para que cambien a caldeira, para que cambien as ventanas, para que suba agua quente ao piso de arriba, non sei o que fai o goberno. Eu dixen antes, son partidaria, o Partido Socialista partidario de que cada administración asuma a súa competencia, pero se ninguén a asume, o que padecemos son os vecinos. O mobiliario que teñen os médicos tamén lle corresponde á Xunta de Galicia, porque non teñen nin siquiera para onde teñen a camiña e non teñen unha banquetiña ou un pedestal, como se chama, para poder subir a camiña sin ter que andar a empujar ao enfermo para facerlle unha exploración. O sea, as deficiencias son inmensas, e sufrímolas todos temos que pasar por ali. Todos, meniños, grandes, adolescentes, ancianos, de mediana edad, todos. Por respecto ás luces, home, de catro fluorescentes, en un despacho había dúas. Así que unha había se podido permanentemente, pero habían chamado, non sei que vía o Concello, e non se lle fora. Non se pode ter aos profesionales da medicina en penumbra. Ou vendo mal, porque, hombre, ao mellor algún ten un vista de lince, pero ao mellor outros que teñan máis idade, pois non teñen a vista de lince e necesitan unha boa luz para que nos fagan tamén un bo traballo. Non é igual facer unha sutura vendo ben a palpando. O sea, non, porque ao final, que lle vai a facer a sutura é o enfermo, ao cidadán, que nazan a eles mismos. Por tanto, eu, desde o punto de vista, cando fixen esta moción, quixen garantizar que o centro de salud que se arregle, sexa como sexa, porque é unha necesidade urgente. Ahora non temos o centro de saúde que se propoñía. E como vai para largo, Dios mío, a decentalo. Pero a decentalo. É tercermundista. Non temos comparación con ningún centro de saúde da comarca. E non estou pedindo especialidades ni cousas a maiores, simplemente arranxos mínimos. Mínimos porque repercuten na nosa saúde. Se o profesional ese día lle pega unha botella está de mala leche, home, pois ao mellor tampouco nos mira, se nos ve a barriga, nos vamos a ver a barriga como queremos. A ver, todo repercute na saúde dos usuarios, repercute na nosa saúde. Entón, hai que buscar unha forma e insistir ou nos salir de acordo, mandarlle proxecto ou necesidades de arranxos aos sergas para que os cometan. Non podemos ter, non teño, bueno, igual. Ahora xa está, que xa estou acabando. Non repito, non é necesario que repita. Bueno, pues nada máis, pero hai que poñerse, de alguma maneira, buscar unha solución a este problema tan grave de tal e como está o centro. Da maneira que sexa, hai que buscar. De feito, non sei, ainda non se discuteu no Parlamento, sí que está presentada nos mismos termos esta proposición, de momento ainda non se debateu, esperemos que entre todos podamos empujar un pouquiño para que isto se faga o mínimo, mínimamente, por lo menos. Pablo. Sí, simplemente porque a nosa posición xa estuvo explicada, xa se explicou na primeira intervención, pero efectivamente non dimos conta de cal iba a ser a nosa intención de voto, entón simplemente para clarificar, non? Recollendo que xa dixemos na primeira intervención, a nos parece que o primeiro acordo, efectivamente, de instar de maneira urxente ao Servicio Galego de Saúde para que adopte as medidas oportunas que sexen da súa competencia e descrito na exposición de motivos con fin de que os usuarios da sanidade pública non reciben igual dos seus diferentes asistencias, parece nos correcto. Ora ben, nós o que lle
suxerimos a quen presenta esta moción a portavoz do PSOE é que para nós poder votar afirmativamente a totalidade da moción, o que proponemos é que no último punto, que onde dice no prazo de 3 meses, o sea, que non fai todo isto en vista que nos podemos endevedar, etc., se procede a elaboración dun proxecto de execución urxente das referidas obras que sean competencia municipal. E que quede claro que os cartos do Concello só van a ser para obras de competencia municipal. Nós, evidentemente, o que non podemos é votar favorablemente, insisto, xa dixen na primeira intervención, e xa así o fixemos outra vez no pleno, votar favorablemente a que con cartos municipais se pagan ou se asuman competencias que son da Xunta de Galicia. Entón, o que proponemos é, se o ten a ben a que presenta a moción, é que no último punto simplemente se engada, despois de das referidas obras, que sexan de competencia municipal. Ten palabra o señor Armando. Ben, como falábamos, a grande das deficiencias que ten é o tema da coberta das humidades. E de aí en diante se podrán acometer outras obras que, sin acometer antes a da coberta, non tería sentido. Nos visitamos as instalacións, vimos como estaban, problemas de humidades, falsos techos, incluso alguna zona alumbrado en mal estado, pero non ten sentido reparar todo eso se antes non se repara a coberta. Non ten sentido pintar, cambiar o falso techo, cambiar, se antes non podemos ocuparnos da coberta das filtracións. E era o que a nós nos preocupaba. E nós o que chegamos foi a ese acordo de decir, pois, bueno, nós asumimos a reparación da coberta, que é o máis urxente, e despois o Sergas acomete o resto de arranxos que ten que acometer, porque, ao fin e ao cabo, ese é un local municipal. Non olvidemos que, se o día de mañá hai un centro de saúde, ese local vai a seguir sendo un local municipal que podrá ser utilizado para outras cousas. Entón, tamén a nós nos convén telo en condicións para poder ser utilizado e que non este en mal uso, mal coidado, e que pase como outras instalacións que durante anos estuveron abandonadas e agora recuperalas costa moito máis, non? Entón, sí que estamos traballando nelo, sí que falamos dun novo centro de saúde que a conselleira que estaba no seu momento e que o conselleiro que está agora. Sí, é verdade, nos dixo, pois sí, o centro de saúde da Pobra estaba nun listado duns presupostos europeos e, dependendo dos cartos que veñan, pois irá facéndose pouco a pouco ese listado. Nunca nos dixo que non estaba, que se nós non presentamos un emplazamento que perderamos o centro de saúde, nunca, porque o compromiso está dentro dun listado con moitos outros concellos. Anunciouse, incluso había un cartel que anunciaba uns presupostos que ni siquiera estaban aprobados naquela, cando se puxo o cartel. Evidentemente, hai cousas que se fan dunha maneira e se fan de outra con certas intencións, pero nós, evidentemente, seguimos apostando para a creación dun centro de saúde novo, esperamos que podamos conseguir eses terreos para poder facer nunha mellor zona, un mellor proxecto, que tamén tuvo que ser repetido porque non cumplía cas condicións que pedía o Sergas para poder facelo, e oxalá pronto podamos anunciar eso. Mentras tanto, evidentemente, vamos a pelear e a manter o que temos, como dixemos, o problema máis grande para poder actuar no resto das deficiencias é o problema da coberta, que pronto será arranxado. Evidentemente, hai moitas outras carencias de mobiliario e demais que son tema do Sergas, onde tamén apoiaremos aos profesionales do centro de saúde nas súas reclamacións. Por Partido Popular. Bueno, yo creo que al final esto es un reflejo de su falta de gestión. Y es una realidad. El centro de salud lo teníamos el terreno, teníamos el proyecto, teníamos el compromiso por escrito de la Junta de Galicia de la inversión, y ustedes lo han rechazado porque no les ha gustado. Me parece bien, pero es que llevan 2 años y medio y no han hecho nada. Y la realidad es que, fíjese que si no han hecho nada, que no han sido capaces de ejecutar la cubierta que ustedes han propuesto, que es una buena opción. Pero fíjese si no han hecho nada, que fíjese. En otros ayuntamientos ese gasto que va con cargo a recursos propios, que es una subvención de la Diputación, en otros que se lo cubre esa red. Porque aquí hay una definición de que nadie dice qué es lo que se quiere. Todos queremos algo, pero nadie hace nada. Y lo que estaba hecho se queda todo abajo. Creo que la solución la hay y ustedes son los responsables, tanto ustedes, equipo de gobierno, como los que han apoyado, de haber perdido un centro de salud que hoy se está construyendo en Melide. ¿Saben? En Melide. Porque el dinero que viene para aquí, al rechazarlo aquí, se irá para Melide. Eso es una realidad. Lo demás son castillos en el aire.
Porque los escritos están ahí, los compromisos están ahí por escrito. Ustedes tienen una copia, le doy otra mañana, no se preocupe, que la tengo, está todo por escrito. Hombre, muchas cosas. Y ustedes también la tienen. Y ustedes también la tienen, a ver si me entienden. El problema es que si ustedes rechazan una inversión, los responsables son ustedes. Y después lo que tienen que hacer, si la han rechazado y no quieren, por los motivos que quieran, podamos compartirlos o no, si la han rechazado, sean ustedes consecuentes y hagan gestión y al menos hagan que lo que existe siga manteniéndose. Que tengan unas medidas correctas de funcionamiento, que ni siquiera lo que hacen. Pierden dinero y encima después la culpa es de los demás. Y encima no son capaces de mantener lo que hay. Y encima nos tienen que venir ayuntamientos como el de Duero donde consiguen dinero en sitios donde ustedes no llegan, porque no, ¿sabe por qué? Porque no han planteado nada. Es que ya está bien. Al final parece que tienen ustedes la razón de todo cuando al final pierden dinero, porque son... Mire, el equipo de gobierno que ha hecho el récord en perder inversiones de todas las administraciones. De las pocas que había que estaban comprometidas han perdido todas y conseguido no han conseguido ninguna. Y las que ejecutan, tarde María Rastas, porque oiga, la cubierta llevamos 2 años, ¿eh? Ahora nos dicen que en 3 meses, pues veremos, 3 meses, 6 meses o 9 meses. Pero la realidad es que todas las personas, los cientos de personas que van todos los días al centro de salud, tienen que sufrir deficiencias ocasionadas por la negligencia que ustedes tienen en la gestión. Sí. Ustedes han tenido 2 años para arreglarla, fíjese. Y no han hecho nada. Y no han sido capaces de hacer nada. Echa o turno a proponente. Bueno, a decisión de non facer o centro de saúde, buscar outra ubicación, é unha decisión do equipo de goberno. Non é a única decisión do equipo de goberno, non é a decisión de outros, non, ou polo menos do Partido Socialista. O Partido Socialista estuvo, como vostede, nunha reunión que, bueno, que pudo decir o que quixo, pero desde logo que non se tuvo en conta. De acordo co concelleiro do equipo de goberno en que primeiro hai que arreglar o tellado para sacar as humedades, o da matrona, a pintura, non se pode facer mentre non este todo finalizado. Tamén, pero bueno, o que lle pido é que xestione, porque casi todo o que se está pedindo na moción, casi todos son competencias da Xunta de Galicia, do Sergas, porque o mobiliario é competencia do Sergas. Pero bueno, se hai que comprar 12 sillas para os despachos dos facultativos, tampouco creo que vai a empeñar este goberno, ou as que sean, ou 4, as que pidan, non? Para que se senten os pacientes e non caian ao chan. A caldeira é competencia da Xunta de Galicia, a caldeira é obsoleta, o que non se pode que no inverno, que é certo, non funciona a calefacción, é que, claro, o fontaneiro mellor ese día non pode ir, pero ese día está pasando moita xente, centos de personas por o centro de saúde de distintas edades con distintas patoloxías. Hai que gestionarlo diante da Xunta de Galicia, porque son as fiestras, hai que poñerllas, hai que cambiar a doble ventana e poñer unhas ventanas, polo menos, con rotura de ponte térmico ou de PVC ou do que aconsellen os técnicos, que eu non sei cal é mellor, pero hai que facelo. Hai que facelo. Os azulexos que teñen no lavamans, hombre, pois tamén se pode mandar ao personal da brigada a que os sujeten ou que os saquen e que lle pinten, pero é que non pode estar con día que está lavando as mans e que haya un azulexo riba dun pé. O sea, hai un montón de cousas que tamén que se pode facer dos concellos e que non se fan. E que eles din que están cansados de chamar ao concello. Están cansados para unha fluorescente, para cambiar unha fluorescente. Moi cansados, eu comigo non falo en ningún momento, non sei con quen falan. Bueno, a ver, eu filo con ese comentario. Eu tampouco sei con quen falan, pero eu non sei con quen falan, pero, hombre, digo eu que non estarán contando un conto, que non estarán contando mentiras, porque están sufrindo. Bueno, a ver, eu non sei se falan con alguén que da brigada ou con quen falan, eu non o sei, iso non podo decir, pero sei que me din que falan co concello e teñen a fluorescente unhas semanas sin poñer. Ao mellor falan co mismo personal que lle vai cambiar o fluorescente a diario. Como comprenderá, non é a maneira correcta de facer. Bueno, pois entonces habrá que decir ao coordinador ou o que sexa que poña un letreirinho que avisa todo o personal que cando teña unha deficiencia que chaman este teléfono, ou do concelleiro Alamancos ou o propio alcalde. Pero, a ver, o certo é que están nesas condicións. E, por tanto, xestionen que aí vamos todos e non pode estar nas condicións en que está. Todo é importante, arranxar camiños e bachealos é importante, pero o centro de saúde é importantísimo, porque do bon facer dos profesionales depende a nosa saúde.
Pasamos entonces a votación da moción. Votos a favor. E votos en contra. Abstencións. E aprobase. Vamos a ter un descanso.